No, non a teño aquí. Marta, É que si, é moi descarado. Bos días a todos e a todas. Imos a dar comezo ao pleno ordinario 27 de novembro de 2025, sendo as 12:05. A orde do día, vamos a comezar agora ca orde do día. A parte 1 é a adopción de acordos. O punto 1, aprobación actas anteriores. O punto 2, dar conta de decretos da alcaldía e asuntos varios, dase conta. E o punto 3, proposta á alcaldía, aprobación plan económico financiero PEF para os anos 2025 e 2026. Ten a palabra o señor concelleiro de Facenda. Ben, bos días a todos e todas. Bueno, traemos a aprobación do Pleno, por ser o órgano competente, a aprobación do PEF, do Plan Económico Financeiro. Antes de nada, comentar que o Plan Económico Financeiro estamos obligados a facelo unha vez reactivadas as regras fiscais por parte do Estado, que, como se sabe, estuveron suspendidas durante 3 anos polo tema da COVID, o cal se permiteu aos concellos, digamos, usar, digamos, plenamente os seus remanentes de tesorería para o que consideraban. Entonces, bueno, digamos que hasta ahora pudo usar sin ningún tipo de problema, pois non afectaba nin a estabilidade nin a regla de gasto. Ora, unha vez activadas as mesmas, tras a liquidación do ano 24, pois estamos obrigados nun prazo máis ou menos dun mes desde que se aproba a propia liquidación a traer a pleno o PEF. O PEF, comentar que no ano 24 digamos que un cumprimento, por decirlo de alguna maneira, se produce por 3 factores, vale? En primeiro lugar, polas inversións que están financiadas con préstamo, vale? As inversións no capítulo de gasto van no capítulo 6, pero no capítulo de ingresos computan no capítulo 8 de activos financeiros, e as reglas de estabilidade só contemplan o que son os gastos non financeiros. Polo tanto, o capítulo 8 e o capítulo 9 son gastos financeiros e, polo tanto, aínda que está cadrado nun presuposto, é dicir, o ingreso e o gasto, digamos que a hora da estabilidade pois non computa. Entonces, sáleche pois que estás desfasado nesa cantidad das inversións. Co remanente pasa exactamente o mismo, pois o remanente computa como ingreso no capítulo 8, pero vai a diferentes gastos, xa sea capítulo 4, 2 ou 6, e despois a financiación afectada, que isto é o que recibes de outras administracións, pois imaginemos unha subvención que recibes no ano 23, computas o ingreso no ano 23, pero tes o gasto, por exemplo, no ano 24. Non computa na regla de gasto, pero si na estabilidade. Entonces, bueno, todo isto pois provoca que estes fora da estabilidade presupuestaria. Entonces, pois o Estado, a través da Lei de Estabilidade Presupuestaria, pois obriga a facer un PEF. O PEF recollemos
ou prevese no ano 25 tras os axustes contables na liquidación que se faga cumprir con el en 14.583, vale, porque tamén temos neste ano 25 no presuposto tamén temos inversións financiadas con crédito, entonces o que se lle vai justificar ao Ministerio no documento que se lle vai remitir é que lóxicamente o mismo que acabo de explicar agora, que computan no capítulo 8 o ingreso, pero que o gasto no capítulo 6. Pois, bueno, tamén se propoñe unha serie de medidas, nos saleu bastante máis avanzando. Depois, en canto ás medidas de gasto, pois propónse unha reducción dun 7% no gasto de corrente e tamén pois se propón simplemente aquelas baixas que sean de larga duración ou baixas máis pequenas, pois ao mellor, digamos, reducir un pouco a súa cobertura reorganizando pois os servicios pois de outra maneira. E con estas medidas pois se prevé pois simplemente cumplir co documento co PEF que se lle vai presentar ao Ministerio, que é un documento pois que estamos obrigados a enviar e a cumprir. E despois, bueno, lógicamente, tras esta aprobación do PEF, a idea deste equipo de goberno é traer un presuposto que se axuste este PEF no primeiro trimestre do ano 26, que xa estamos traballando nel. En este primeiro turno, nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra a señora concelleira do Sol. Bueno, bos días. Pois, como xa explicou o compañeiro, traemos a este pleno o punto este da aprobación do Plan Económico Financiero para os anos 2025 e 2026. Bueno, pois no ano 24, como saben, o Concello presentou un resultado orzamentario positivo e tamén un remanente de tesourería positivo. Isto é un dato obxectivo. Ingresamos máis do que gastamos en 2026, as medidas que se propoñen para garantir o cumprimento da estabilidade e os escenarios económicos alternativos que hai. E tamén as cifras de capacidade ou necesidade de financiamento que se obterán unha vez aplicadas as medidas. Por tanto, bueno, pois este goberno, adiantándome un pouco seguramente a réplica do Partido Popular, pois non improvisa, non? Este goberno, ao contrario do que seguramente vai a decir o Partido Popular, pois planifica, prevé e actúa conforme marca a legislación. O Partido Popular, evidentemente, bueno, pois como xa fixo noutras ocasións, nos dirá que é unha consecuencia de unha xestión deficiente, pero eu quero deixar claro que os datos non van a soster ese discurso. O que realmente está sucedendo é que temos as contas saneadas, que temos resultado orzamentario positivo, que temos remanente positivo, que cumprimos as obrigas legais cando se reactivan normas que estiveron suspendidas durante anos. Eu quero tamén agradecer que a intervención municipal fixese un informe claro e riguroso que nos permite actuar con precisión e sin ambigüedades. Aprobar este plan non é un exercicio político, é un exercicio de responsabilidade institucional. É asegurar que o Concello da Pobra continúe cumprindo, como fixo a toda agora, con todos os criterios de estabilidade e sustentabilidade financiera. Por ahora, nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias. Ten a palabra a señora portavoz do BNG. Bo día. Eu, para non repetir xa o que dixeron os meus compañeiros de por que se trae a pleno o que este plan, este documento económico financiero, pois sí decir que para nós hai varias cuestións que son importantes e que hai que salientar, non? Que para nós son cuestións de fondo. Unha é que non se debe a unha cuestión estrutural. Isto quer decir que orzamento tanto a nivel de como está realizado formalmente, senón de como se decide, onde se invirte e os programas que se levan adiante, non hai ningún problema, senón que se debe ás cuestións coyunturais. As cuestións coyunturais xa se explicou o concelleiro de Facenda, que incluso é moitas veces como asumimos, non? Pois determinadas inversións ou gastos, como poden ser utilizando o remanente que non se computa como ingreso, ou incluso subvencións que tivemos e que tampouco adiantamos o gasto e non se computan como ingresos, polo tanto, a nós non nos parece que sea algo que leve a que estemos alarmados ou que peligre, cando menos, todas as inversións, os programas que se fan neste Concello. Pero sí é certo que, debido a que esas reglas fiscais, que como di o propio documento, a estabilidade orzamentaria, a regla de gasto e débeda pública, pois se reactivaron, pois é necesario facer este tipo de documento.
A débeda pública, nós neste momento estamos moi por debaixo do nivel de endeudamento que é aceptable, non? Creo que estamos nun 30 e pico, cando o límite está nun 70 e algo. E ora, se xa queremos falar das medidas que se propoñen neste plan, bueno, pois nos parece que son medidas pois moi asumibles e que non lle van a afectar para nada o que é a veciñanza, cando menos que non vai supoñer un gravamen. E vou falalo de maneira concreta. Hai varias medidas, algunhas a nomearon os compañeiros. Pode ser a baixada do gasto corrente en 270.000 euros, que ainda que parece unha cantidad importante, no volumen total do orzamento non o supón, e tendo en conta na reducción de todas as concellerías que compoñen este goberno. Decir que aquí hai claro, e este goberno en súa totalidade o mantén, que hai servizos e concellerías como pode ser o gasto social que non se vai a baixar, ao contrario, se está incrementando ano a ano. E hai algo que tamén é importante cando falamos de tasas, e aquí se nomean varias, que é o incremento na recadación das tasas. Pero o incremento de recadación das tasas se pode facer por moitas vías, e unha delas é, por exemplo, a regularización, como xa se nomeou, do que era do mercadillo municipal. A regularización do mercadillo municipal nos levou a incrementar moitísimo a recadación, ou a modificación que se pode dar de outras tasas, como pode ser a tasa do lixo. Aquí, o mellor, simplemente, o que hai que facer é a revisión do padrón. E a revisión de padrón supone que quen lixa, pois que pague. Porque eu poño un exemplo de un goberno dun concello próximo a nosa comarca, donde solo ca revisión do padrón pois conseguiron recadar 100.000 euros. E aquí tamén hai que facer outra reflexión profunda e o compromiso de outras administracións. Porque, claro, parece ser que os concellos ou somos o irmán pequeno ou o irmán tonto. E, claro, outras administracións, como a Xunta de Galicia, no caso do lixo, se compromete a que os concellos lle vai a facer, bueno, pois, unha serie de aportacións económicas, e cando é a hora da verdade é bastante menos do que se compromete. Entón, eu creo que este tipo de plans, que é algo normal, que son documentos administrativos, económicos, tamén nos deben de servir a todos os partidos políticos e, sobre todo, aqueles que están gobernando nas diferentes administracións, de que vai sendo hora de que nos fagamos debate e que se cambie o sistema de financiamento local, que é injusto e insuficiente, porque nos leva a que moitas veces teñamos que gastar en servizos que son competencias impropias. Moitas gracias. Señor concelleiro portavoz da Nos Pobra. Ben, bons días. Pois, se Amparo decía que non quería repetirse, pois eu só ao ser o último a intervir, casi imposible non facelo, non? Bueno, o expresaron os compañeros e compañeiras, son unha situación cambiante na que as regras de gasto e a estabilidade orzamentaria que antes se podía non cumprir, todo lembremos que non se lembrou aquí que foi por o COVID, non? Cando foi, creo que non se lembrou, cando foi a pandemia, pois dende o Estado decidiron darnos máis liberados concellos para utilizalos en gastos correntes que eran totalmente extraordinarios. Agora se volven a establecer e, bueno, pois incumprimos dos puntos e temos que facer este PEF onde se enuncian esas medidas que comentaron xa os compañeros e compañeiras e que eu tampouco vou entrar ahora a comentar de novo, pero, bueno, en función do que da intervención do Partido Popular, pois tamén podrei responder ou non os comentarios que se poden facer ou aclaracións ou críticas incluso das medidas que se toman, que son estas, como podían ser outras, e estas só foron as propostas que saíron do traballo conxunto de intervención e do Concelleiro de Facenda e que o resto do Goberno pois decidimos aprobar e que nos reconducirán hacia cumprir de novo estos parámetros e liberarnos do PEF, perdón. Gracias. Gracias. Señor Concelleiro, portavoz do PP. Bueno, buenos días. Lo primero, es decir, es sorprendente que algo que es la aplicación de una normativa, pero que es un instrumento que debiera ser excepcional, ustedes lo normalicen como normal. Uno de ustedes lo calificó de normal, otro lo calificó de que todo está bien, que no hay ningún problema y que todo es perfecto y que lo justifican con un paréntesis de una aplicación de la ley que todos sabíamos cuando se aplicó, el tiempo y el plazo que había. Si ustedes decidieron seguir gastando de otra manera, pues oye, creo que es su responsabilidad, pero lo que no tiene lógica es que nos quieran decir o hacer creer que realmente este plan, que lo que lleva es a corregir unos errores en la gestión, pues es que también han acertado en todo.
Creo que tendrían que tener al menos la humildad de reconocer que en algo se han equivocado, porque si no, no tendríamos que aprobar este plan hoy o no tendrían ustedes que legalmente traerlo aquí. Miren, en los últimos ejercicios se han venido aprobando suplementos de crédito y créditos extraordinarios, especialmente en los meses finales del ejercicio, destinados a aumentar el crédito disponible, sobre todo en los capítulos 2 y 6, ante la insuficiencia de los créditos aprobados en dichos presupuestos. Dichas modificaciones presupuestarias se financiarán casi exclusivamente con los remanentes de tesorería para gastos generales, lo que además de generar el incumplimiento de la regla de gasto, y sobre todo el objetivo de estabilidad presupuestaria supone un problema de liquidez para la administración local. El efecto más importante es eso, que me supongo que les habrá causado faltas de liquidez y tensiones de tesorería. Por eso, y estoy leyendo el informe del interventor, no es mi opinión. El mismo interventor dice que lo han hecho mal. Lo que les dice que al final, que no acudan a las modificaciones presupuestarias, que se ciñan a las partidas presupuestarias que ustedes aprueban en sus presupuestos y nos evitaríamos esto. Entonces, lo que no tiene, creo que explicación y lógica, bueno, explicación la tendrá, pero lo que no puede tener razón es que ustedes gestionan mal y después, cuando hay que corregir su deficiente gestión, pues encima está bien la corrección. Yo creo que es algo inexplicable. Es decir, oiga, que nos quieren decir ahora, además, que se arregla fácilmente. Pues oiga, lo más fácil hubiera sido gestionar bien los recursos de los vecinos, como venimos haciendo y poniendo de manifiesto en distintas ocasiones, que ustedes tienen, oiga, están instalados en el gasto, disparado en el gasto de personal, el gasto corriente, y esto es lo que ocasiona. Que lo han suplido y financiado con los remanentes, sí, pero que se han saltado la regla de gasto y de equilibrio presupuestario también, que lo sabían también, que lo hicieron, pues oiga, yo supongo que con buena intención, pero con errores también. Y lo que no nos pueden querer hacer convencer ya no a nosotros, sino incluso a los vecinos, es que, oiga, hacen las cosas de forma deficiente y que incluso la solución, que es lo que lo obliga la ley, también es bueno para todos. Es decir, aciertan ustedes en gestionar mal y también aciertan ustedes en tener que corregir sus errores de todas maneras. Es decir, aciertan ustedes siempre lo hacen bien. Creo que lo primero que deben hacer es tener la humildad para reconocer que estamos hoy ante la situación de tener que aprobar un plan PEC por las circunstancias establecidas en la normativa que todos conocíamos, por la ineficaz o negligente o por las circunstancias de la gestión que ustedes hayan hecho día a día. Gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Facenda. Ben, vamos por partes primeiro. A parte dos calificativos que xa son os propios que esperábamos do PP, vou dicir unha cousa. Nós, cando aprobamos o presuposto se aproba de maneira equilibrada. Despois, unha vez tes feita a liquidación, en base a un remanente de tesorería que se pode utilizar, pois nós utilizamos. Nos arrepentimos de utilizarlo? Non, absolutamente para nada. Creemos que foi bo e nos permiteu ampliar ciertos servicios que ao final benefician á ciudadanía. Pero ademais tamén lle vou dicir outra cousa, é dicir, xa lle expliquei antes, o que pasa, se nos está vendo o futuro candidato do PP, que non colla nota do que está escoitando os seus compañeiros, porque o que non se pode mentir desta maneira a ciudadanía, porque xa expliquei antes, é dicir, o presuposto se aproba equilibrado, pero se ti pides un préstamo ou usas o remanente, simplemente a hora contable no presuposto está equilibrado, pero a hora das reglas fiscais, insisto, só se teñen en conta os gastos non financeiros, é dicir, aqueles que van do capítulo 1 ao 7, e polo tanto non se teñen en conta os ingresos financeiros, é dicir, os que van do 8 ao 9. É dicir, isto é o que provoca realmente o desaxuste, isto que se lle explica ao Ministerio, que o Ministerio xa sabe perfectamente. Insisto, ustedes, de feito, eu me acordo fai uns anos, criticaban que aquí había un remanente altísimo, non se usaba. Ahora que se usa tamén o critican, é dicir, creo que ustedes deben aclararse, porque xa criticar absolutamente todo, tanto se fai dunha maneira como doutra, pois ao final así lles vai, que xa non sabe xente nin que pensar de ustedes. Que, por cierto, tamén lles digo outra cousa, é dicir, é que ustedes sempre veñen ca matraca de vos xestores, pero, mire, moitos concellos que asumimos usar o remanente, ese recurso que nos temos para ampliar servicios, xa sabíamos que íbamos ter que aprobar posiblemente un PEF en caso se aprobaran as reglas fiscais. Sabe quen o tuvo que facer? Os seus veciños de Lousame, que ustedes gobernan ali hasta onde eu sei. Eu non creo que sean ineficaces ou inútiles. De feito, nadie da oposición votou en contra. É dicir, porque son cousas que se entenden. Pero, mire, ademais voulle dicir
vou dicir outra cousa. Se ustedes saben ler o presuposto, claro que hai que saber lelo, dentro das medidas que se adoptan no ano 26 son medidas moi normaliñas no sentido de un aumento da recaudación, a veces está máis controlado o tema do mercadillo, que se fixo aí un moi bo traballo, a unha actualización das tasas do lixo chegado o momento, pero ademais a reducción do gasto corrente, nós neste presuposto no que se aprobou no ano 15, se usted se acordará, a principios de ano hubo que aprobar un reconocimiento extrajudicial de 266.000 euros, que vai ser precisamente a cantidad que vai a disminuir no próximo presuposto. Polo tanto, claro, nin siquiera vai a privar a xente de poder contar con ciertos servicios. Pero ademais voulle recordar tamén, xa que nos fala de ineficaces e ineficientes, que aquí hubo que afrontar desde o ano 23, que eu formo parte da Corporación Estado de Concello de Facenda, certos gastos que no ano 23 non se contaba ou este Concello non se tiña que facer cargo deles. En primeiro lugar, un dos máis gravosos que nos aumentou o gasto en 200.000 euros anuales e tuvemos que ir metendo financiado unha parte do remanente é o canon da agua que ustedes e a Xunta pois se sacan da manga simplemente porque entre máis agua nunha depuradora sin estar nin siquiera contaminada. Pero bueno, desto, claro, ustedes non o teñen en conta. Tamén o Concello tuvo que asumir, porque a Comisión de Festas do Nazareno xe xente maior, non se ve xa pois, para facer o traballo que facía antes, e hubo que asumir tamén. Eso que facemos, quedamos sin festas. Entón son gastos que hubo que ir asumindo, insisto, simplemente actualizando algunha das tasas que ni siquiera é moi gravoso pos veciños e seguindo prestándolle servicios, pero que encima tampouco aumentamos o que é a débeda. Polo tanto, a lei, lóxicamente, obliga a que hai unha estabilidade presupuestaria, pero é que nós non é que aprobáramos un presuposto fora da estabilidade presupuestaria, simplemente a hora de usar é a hora de computar como se computa un ingreso ou un gasto do que ten en conta a estabilidade presupuestaria, insisto, vale? E despois, tamén lles vou a decir outra cousa, ningún concello tería ningún problema deste tipo, ningún, se non tuéramos que afrontar gastos que non nos corresponden. Eu vou no decir sempre, vou no defender sempre, porque unha das cousas que a súa administración autonómica sempre lle bota en cara a estatal é que non cumple ca financiación que supuestamente o Estado lle ten que dar para o SAP, pero que a Xunta falla o mismo absolutamente os concellos. É dicir, se queixa que o Estado non me dá o 100% e non cumple... Vaya rematando, señor concelleiro. Sí, acabo, alcalde, pero eles tampouco cumplen. Polo tanto, insisto, é un documento que non vai supoñer, hai non lóxicamente que aprobar, porque hai unha lei de estabilidade que hai na que cumprir. No ano 25 xa se prevé cumprir, en principio, sin ninguna medida en si adicional, unha vez feita a liquidación habrá que velo, pero no ano 26 son medidas moi pequeniñas, non vai supoñer ningún gravamen pos veciños e nos vai seguir axudando a prestar pois servicios. De todas formas, recomendación que lle fago sempre, se me quere ter en conta ou non mintan e lean ben os documentos orzamentarios. E, por cento, en canto ao uso do remanente, efectivamente, é unha decisión política. O remanente, insisto, efectivamente, mengua a liquidez, pero ahora mismo nós neste Concello non estamos tendo problemas para pagar nin a provedores nin nóminas. É dicir, digo porque usted se quede tranquilo, que eu xa son consciente de, lóxicamente, eu teño dito moitas veces que o remanente non é carto líquido no banco. O remanente é unhas operacións contables que dan ese resultado. Entonces, nesta segunda intervención, nada máis. Depois xa lle contesto, según usted me replique, na última. Gracias, señora concelleira do PSOE. Ben, bueno, pois ningunha novedade, non, co que sempre temos en frente, porque escoitando o Partido Popular sempre parece que este Concello vive nun caos permanente. Quen vos escoite, calquer veciño que vos escoite, pois sí que pode pensar eso, pero curiosamente esa descripción nunca coincide cos datos oficiais, nin cos informes de intervención, nin cos resultados económicos reais. Coincide únicamente coa súa vontade, como sempre, de crear un relato, de crear unha mentira, e non coa realidade, senón coa mentira, como sempre, que sempre quere facer o Partido Popular. O PP ven aquí a falar sempre de mala xestión, cando saben perfectamente que este goberno entrega resultados orzamentarios positivos, que mantén remanentes positivos e que cumpre puntualmente con todas as obrigas legais de información, publicación e control. Iso é xestión responsable, señores do Partido e señoras do Partido Popular. O resto, o que facedes, é ruído. Din que non sabemos xestionar o diñeiro público. Pois ben, se non o sabemos xestionar, como explican sempre os saldos positivos que temos? Se hai un descontrol, como vostedes queren facer creer, como explican que este Concello non teñan problemas de liquidez? Se todo é tan grave como queren pintarlle á cidadanía, por que os informes técnicos non din o que vostedes pretenden insinuar?
saben que o que falla non é a xestión deste goberno, senón a súa capacidade para aceptar que as cousas funcionan mellor do que a vostedes lle gustaría. Ademais, hai que lembrar algo que o PP convenientemente esquece. A regra de gasto é un mecanismo estatal que se aplicou e se desactivou según conviña aos gobernos do seu propio partido, o sea, os do Partido Popular, para que lle quede claro á xente. E agora que volve a estar activa, todos os concellos, non só da Pobra, teñen que adaptarse. O que pasa é que a vostedes lle resulta moi cómodo tentar facer pasar por errores o que simplemente é unha obriga legal, común para todas as administracións. Aquí non houbo ningunha ineficacia, como vostedes pretenden enseñar. Houbo un cambio normativo, vale, que vai afectar por igual a todos os concellos gobernados polo Partido Popular, polo Partido Socialista, polo BNG, por independientes ou polo partido que sexa. E iso é o que hai. Todo o demais é un teatro que vostedes queren formar aquí. E xa que falamos de xestión, tamén estaría ben recordar que cando o Partido Popular gobernou neste país, deixaron leis que afogaban ás entidades locais, que impedían, como recordaredes, investir os remanentes e que convertían aos concellos en meros administradores de supervivencia. En cambio, o goberno progresista de Pedro Sánchez, que non vos gusta nada, fai todo o contrario. Planifica, cumple, inviste e mellora servicios, que eso é o que necesita a cidadanía. E iso é exactamente o que fai este PEF, garantir que o Concello da Pobra siga funcionando con estabilidade, con solvencia e con futuro. A vostedes poderán non gustarlles políticamente, pero técnicamente non teñen a donde agarrarse. Así que, por favor, non confundan a veciñanza. Aquí non hai unha mala xestión, hai unha responsabilidade, hai rigor, hai transparencia. O único que hai por parte do Partido Popular, que eso sí que o podo decir alto e claro, é unha crítica continua e construída antes xa de ler ningún informe, porque vostedes xa antes de mirar cifras e informes xa critican. Prexuicios en lugar de datos. O sea que, bueno, nós preferimos os datos e os datos, os oficiais, danlle a razón a este goberno. Gracias. Señora concellera do BNG. Sí. O discurso do Partido Popular sempre demagóxico, donde están os datos. E aparte, se lanzan argumentos ou afirmacións que non se contrastan con datos, nem incluso nos propios documentos. Que non se utilizamos o remanente, por suposto, e o podemos utilizar. E se podía utilizar. E utilizamos de maneira responsável, sempre. O nivel de endeudamento, xa o dixen antes, moi por debaixo do límite que se impón dende outras administracións e que perfectamente o podemos asumir. E incluso estáse amortizando se falamos de cuestión de débedas. E sobre o documento que falaba, que decía que o propio documento elaborado polo técnico por intervención nos decía que se fixo mal e se estaba facendo mal, onde? Onde? Porque eu me leín o documento. O documento analiza legalmente e como non podía ser de outra maneira o que nós, debido a determinadas leyes e a parámetros, temos que cumplir e se fai unha serie de propostas que barallamos xa e fomos debullando na primeira entrada. E dentro desas propostas falábamos incluso do que era modificación de ordenanzas fiscais, revisión de padróns, e aquí hai que ser claro. Por exemplo, este goberno que actúa responsablemente, nós claro que revisamos tasas, como pudo ser a do Mercadillo, e non as incrementamos, incluso baixamos, porque hubo bonificacións do 25% e do 50%, dependendo da casuística. Polo tanto, non hai que ser demagóxico. E, e se afirmar o de falta de liquidez, iso onde está? Porque ata onde eu sei, e xa o dixo o concelleiro de Facenda, se paga o que temos que pagar, por suposto, as nóminas en tempo e forma, e non temos facturas sin pagar, non como en outros gobernos de outras épocas. E se paga en tempo e forma e non temos facturas sin pagar e, por suposto, non temos problemas de liquidez. Pero tamén hai que lembrarlle ao Partido Popular, e por iso eu falaba de que é interesante que se faga un debate e se modifiquen as leyes sobre o sistema de financiamento local dos concellos, que parecemos que non sabemos facer as cousas, que somos o irmán tonto, que a lei da regla de gasto foi do ministro, non foi de Montoro. E Montoro de que partido é? Do Partido Popular.
do Partido Popular, onde sempre lexisla para que? Para que sempre se priorice o mellor, pois pagar a débeda, en vez de dar servicios e poñer en marcha determinados programas. Polo tanto, nós consideramos que este goberno actúa responsablemente, actúa como resposta e poñendo en marcha servicios e actividades e investimentos unha vez que escoitan os veciños, porque somos coñecedores da realidade e, por suposto, con moitísima responsabilidade. Moitas gracias. Señor concelleiro, portavoz de Nos Pobre. Bueno, a verdad que me sorprendeu que a máxima crítica fora referida ao uso do remanente. Claro, aí non temos moito argumento para contestarlle porque como o Partido Popular tiña remanentes negativos é difícil saber se vostedes o gastarían ou iban a forrar. Pero claro, un partido que xera remanentes negativos dudo moito que deixara o remanente sin empregar. Nós temos en conta, por suposto, os efectos na liquidez e por eso non utilizamos sempre a totalidade do remanente. Creo que só un ano e foi precisamente para acabar de pagar a débeda de 1.500.000 euros que xerara o Partido Popular con proveedores, con empresas proveedores moitas deste Concello que levaron a situacións complicadas, se non directamente xa pechar a empresas locais. Esa foi a única vez que eu lembre que utilizamos completamente porque daquela sí que tiñamos moitas medidas restrictivas mentras non acabamos de pagar ese crédito. Agora, pois, bueno, son medidas que efectivamente, bueno, van a ter as súas consecuencias, é indubidable, porque vamos a ter que asustar uns novos orzamentos, é un traballo que nos queda aquí. Bueno, es bueno el PEF, aprobar estas cosas es bueno. Es bueno el PEF, es bueno que, oiga, que al final estas cosas es lo normal y que la regla de gasto, pues, oye, de estabilidad presupuestaria, pues es culpa del Partido Popular, de cuando gobernaba el señor Montoro, pero bueno, llevan ustedes 7 años y medio gobernando y creo que si no lo han cambiado ustedes serán responsables de lo que ocurre ahora. Digo yo, no sé, no, bueno, no. Bueno, yo sí, nosotros sí que no gobernamos, es decir, aquí yo no entiendo nada, pero bueno. Es decir, lo que sí es cierto es que yo lo único que he hecho antes es leer el informe de intervención, y se lo vuelvo a reiterar. El efecto más relevante de acudir de forma sistemática a estas modificaciones presupuestarias recurriendo a remanentes puede provocar tensiones de liquidez en la tesorería y déficits estructurales de liquidez. Por lo que pone de manifiesto que la disparidad de este producto, de esta forma de actuar en los últimos ejercicios, lo dice el interventor, es que no lo digo yo, ustedes me acusan a mí de no sé qué, de no sé cuánto, y hoy ya nos dicen que además es que, oye, que es curioso, que todo se va a arreglar, claro, porque ahora en el nuevo presupuesto ustedes van a ajustar lo que antes no ajustaron. Parece que no conocían ustedes la norma que obligaba que estaba en suspenso por las circunstancias que estaban del COVID. Pero bueno, si se lo suspenden es bueno y si también se la sacan también debe ser bueno, o todo lo contrario. Siempre es todo malo o todo según a ustedes les interese. Nos dicen ustedes que al final todo se va a arreglar, que no va a tener una repercusión, oye, porque se van a hacer, entre otras cosas, han incrementado la recaudación del mercado y las revisiones de los padrones de tal. Oiga, ¿por qué no se ha revisado el padrón anteriormente? ¿Por qué tienen que ustedes estar esperando a que exista un problema estructural de gasto para hacer algo que ya deben hacer del primer día? Deben ser ustedes desde todo momento rigurosos con los padrones de recaudación, porque, oiga, alguien que está recibiendo un servicio y no paga, no se debe tolerar ni sobre todo contemplar. Nos están diciendo algo que sería su obligación desde el primer día y que lo van a hacer 2 años, bueno, desde que está este gobierno, 2 años y medio, desde 8, desde que llevan ustedes gobernando. Pero la realidad, miren, es que, claro, yo entiendo que ustedes quieren hacer sus políticas, tienen desviaciones, como bien nos contó antes el concejal de Hacienda, provocado por distintos motivos, y oye, unos sean previsibles y otros pues son imprevisibles y que siempre causan una desviación. Pero la realidad es que, oye, viendo la cuenta general que ustedes nos presentan hoy para el 2024, es que, oiga, tienen ustedes una desviación de gastos generales de un 30%. Tienen ustedes una desviación de gastos de personal. Es que, oye, estamos hablando de 1 millón de euros en gastos. Desviaciones sobre lo que ustedes presupuestaron, no nosotros, sobre lo que ustedes gestionaron, no los demás. ¿Y ahora qué pasa? Eso tampoco no es responsabilidad de nadie. Y eso, al final, nos lleva a lo que nos lleva. Y la realidad, por mucho que, oye, claro, esto siempre es... me parece que ahora estamos a todos los niveles con los bulos, los fakes y toda esta historia y la credibilidad y todo el mundo miente y todos están... Miren, la única realidad es que el Ayuntamiento de la Puebla es el ayuntamiento con un coste de salarial por habitante más alto de toda la comarca. Es el ayuntamiento de toda la comarca con una gestión más ineficiente, donde cada vecino le cuesta más.
Y no lo digo yo, como decía el otro día la concejala de... Es que son datos publicados, ¿eh? Yo no hago más que recoger datos que están publicados oficialmente y es sumar y dividir. Y somos el ayuntamiento con un gasto más elevado en todos los rangos. Con una desviación en el último ejercicio que ustedes han aprobado de un 30%. Con un presupuesto donde ustedes, solo han sido capaces de ejecutar en inversiones un 30%. Y nos dicen que todo va bien y lo hacen, son estupendos. Pues miren, nosotros creemos que no es así. Y el ejemplo está en los números. Que después hay que aplicar el PEF. Claro que hay que aplicarlo, porque si ustedes no, independientemente que la regla está suspendida por un periodo de tiempo, y todos sabemos el periodo de tiempo, por las distintas circunstancias que, tendrán su justificación y serán más o menos entendibles, pero, la realidad es que ustedes están descontrolados en el gasto y en la gestión. Y los números es lo que dicen, ¿eh? Yo sin permanentizar que habrá gastos y gastos sobre todo necesarios y otros gastos que serán suprimidos. Porque ustedes mismos ahora nos dicen, no, vamos a ahorrarnos 300.000 euros en sueldos. ¿Y por qué no nos los hemos ahorrado antes? Si nos los podemos ahorrar de aquí para ahora, en el 25 y el 26, ¿por qué no nos los hemos ahorrado antes? No, vamos a bajar gasto corriente en otro. Entonces, ¿por qué no lo hemos hecho antes? Ustedes mismos están reconociendo que no han sido eficientes con los recursos públicos. Porque dicen que van a hacer ahora lo que antes no hicieron. Sorprendente. Y dicen que, van a recaudar más, porque ahora sí, sin mayor costo para los vecinos, solo porque no lo han hecho antes. Es decir, que al final ustedes mismos reconocen que no han sido lo suficientemente autoexigentes con los recursos públicos. Y nos lleva al PEF. Ahora, como es maravilloso, los escucho a todos ustedes, y el PEF es una herramienta, un instrumento maravilloso, que es normal y que tal. Y que, señor consejero, por favor. Lo deben estar aprobando todos los ayuntamientos en todos los sitios, aunque yo creo que no. Si me entiendes, pues el año que viene aprobaremos otro, porque es algo bueno para todos los vecinos y una forma, sobre todo, eficiente de ver que se gestiona de forma maravillosa los recursos públicos. Gracias. Pois vai a rematar o turno de intervencións o señor Concelleiro de Facenda. Ben, bueno, nada, calquer veciño que escoite o señor Durán, si pon en Google demagogia, pois sale esta intervención. Mire, para empezar, os padróns fiscais, lóxicamente aquí sempre se están revisando. De feito, hai unha parte que forma parte do remanente que non se computa como tal, que son os gastos de difícil cobro, vale? Que son aqueles, lóxicamente, que están reconocidos, pero costa moito encontrar pois, a persona. De feito, precisamente, porque nós non tiñamos a capacidade suficiente para facelo, ainda que había un convenio ca Xunta, pero, lóxicamente, a triga da Xunta chega hasta onde chega, por eso se fixo unha delegación de certos impostos na Diputación por ter máis capacidade. Delegación que, por certo, ustedes votaron en contra. Entonces, claro, cando un quere tomar medidas para mellorar cousas, o PP sempre está en contra. Que é o que teñen ustedes de bo. Mire, respecto do PEF, volvo a insistir, é que o PEF simplemente non ten en conta, é dicir, presupostas un presuposto equilibrado, pero non ten en conta os ingresos dos activos financeiros, pasivos financeiros. Entonces, claro, sempre valo ter nese, cando se apliquen, valo incumplir. Nós, lóxicamente, non nos arrepentimos de usar un remanente. De feito, se usted tuvera ocasión de estar aí, que non a vai a ter, eu estou seguro que usaría, porque senón non teria sentido. Porque usted leva criticando anos que aquí había 2 millóns de remanente que non se usaban. Entonces, que iba a facer? Deixalos aí? Non, usted tamén os iba a usar para darlle servicios aos veciños. E nós non nos arrepentimos de habelos dado. E insisto, o PEF estamos obligados a presentámolo, é un PEF moi suave. Usted di, que moitos concellos non creo que teñan que aprobar. 1/3 dos concellos de Galicia xa tuveron que aprobar. Varios concellos do PP, que ustedes, como son gestores maravillosos, pois, bueno, o raro é que ustedes teñan que aprobalo, claro. Pero, insisto, non vai haber ningún problema, o Concello económicamente está ben, os presupostos se presentan equilibrados, a liquidación nos dá un remanente positivo que de feito podemos seguir usando este ano, e insisto, pero mira, tamén lle vou a denunciar unha cousa, porque claro, usted tirase aquí, bueno, da camisa, iba a decir dos pelos, pero da camisa polo tema da aprobación do PEF, pero vou dicir unha cousa, sabe que hai un informe, o 5225, da Autoridade Independiente Responsable Fiscal do Estado, e sabe que di este informe? Voullo comunicar eu. Ustedes que sempre presumen dunha xestión supereficiente da Xunta de Galicia, sabes o que di este informe? Que a Xunta ten que aprobar tamén un PEF por haber incumprido as reglas de gasto no ano 24. Incumpreu un 9% o incremento do gasto, cando só podía un 2,6%. A Xunta, ustedes. Grandes, a Xunta. Entonces, claro, é que é moi fácil dar leccións, pero
eu lle digo sempre, para dar leccións hai que ter os deberes feitos. E pola miña parte, pois nada máis. Insisto, o PEF simplemente estamos obligados a facelo, porque, insisto, se computa na lei de estabilidade dunha maneira o que é estabilidade nos gastos non financieros, non ten contos financieros, e, polo tanto, lóxicamente, pois provoca estes desequilibrios. E insisto, aquí hai un goberno responsable, un goberno que presta servicios. Usted, cando nos di que somos os que máis gastamos, claro, pero usted non di os servicios que damos respecto dos que outros concellos non dan, que a min sempre me fai moita gracia eso, sabe? Esa é unha forma de manipular o lenguaxe. Por iso digo da demagoxia, insisto. Se o poñemos en Google, pois saldrá esta intervención. É a súa, non a miña. Pero, bueno, insisto, pola miña parte, pois nada máis. Simplemente, bueno, espero que o seu predecesor pois non siga as mesmas prácticas que usted, sucesor, non faga as mesmas prácticas pois que usted usa aquí. Moitas gracias. Vamos a proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Pois queda aprobada por 7 votos a favor e 6 en contra. Pasamos ao punto 4, que é a proposta da Alcaldía, ratificación da aprobación do convenio de accesión do Concello da Pobra do Caramiñal ao programa específico de promoción da reciclaxe a través das plantas de compostaxe promovida pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia a través da Sociedade Galega do Medio Ambiente S.A., SOGAMA. Ten a palabra o señor concelleiro de Medio Ambiente. Ben, pois tenemos este convenio para poder xa levar os residuos que xa estamos recollendo, esta é a ratificación do convenio, e que se están levando pois a planta de Vilanova para a súa compostaxe. É un convenio, bueno, que se establece con Sogama para que nos recolla, bueno, a nos nos recolle unha empresa, como saben, é transportado ali, e, bueno, a un precio de 51,40 euros a tonelada, como ven na ISIBE, como ven no convenio, con as obrigas que non temos que superar o 15% de impropios. Tamén temos a obriga de realizar campañas que esas vimos realizando desde fai anos de sensibilización da cidadanía para a separación en orixen e a reducción da produción de residuos. E, bueno, pois un convenio que necesitamos facer para poder levar a cabo a recollida do quinto contedor, que tamén quero lembrar que se empezou con un proxecto, por chamarlo así, piloto ou reducido, se queremos, dirixido aos grandes produtores que son a hostelería e o mercado, a praza de Bastos, e que, bueno, xa está dando os seus resultados, que nos marcamos como objetivo chegar a 1%. O 1% é importante porque vai significar que en vez de pagar 108 euros a Sogama, pagaremos 95. Vale, unha medida que nos impoñen para mellorar na xestión, na recollida de residuos, e entonces pois esperemos que cheguemos. Xa están, o se me pasaba precisamente a técnica de medio ambiente os primeiros datos, e, bueno, pois son bastante positivos. Tengo que dicir que dos 3 concellos que empezamos, pois somos o que mellor está facendo a nosa hostelería. Esperemos que sigan así. O de impropios non creo que ese sea un problema polo de agora, porque son moi limitadas as persoas que poden utilizalos, xa digo, hostelería e o mercado. Podría ser un problema máis adiante, pero a día de hoxe non será un problema. E, bueno, pois é un servizo que facía moito tempo que tiñemos ganas de poñer en marcha, que se traballou tamén desde a Mancomunidade de Municipios, traballou o noso alcalde, conjuntamente cos alcaldes de Rianxo e de Boiro, e desde aquí, pois, desde a Concellería, traballamos falando co sector, poñéndonos en coñecemento desta situación, e o traballo técnico de medio ambiente tamén para informar e, bueno, que esta separación en orixe se produzca da mellor maneira e sexa un programa que empece xa con éxito para poder consolidarse e irse ampliando ao resto de veciñanza. Moitas gracias. Ten a palabra o señor concelleiro de Vips. Bueno, eu pois penso que vai ser positivo, penso que todo o que é separar ou reciclar da mellor maneira creo que é beneficioso, pero, bueno, respecto do que decía o meu compañeiro Lois, que, bueno, que a Xunta ou o Sogama che di que se faz isto, che reducen o que pagas da tasa, tal, bueno, o papel soporta todo, depois hai que ver se cumplen ca súa palabra, que visto que pasou este ano non a cumpliron, insisto, que nós tuvamos que afrontar máis do que tiñamos previsto, pero, bueno, xa nos teñen acostumbrados a decir A e facer B, polo tanto, bueno, eu creo que nós temos que seguir traballando por e para a veciña. Porque aquí, no seu momento, o Partido Popular
meteunos de cabeza e de cheo en este sistema tan maravilloso que levamos falando longo e tendido varios anos del, que é o sistema de Sogama. Ainda vamos a volver a falar despois na moción do Partido Popular, e como o Partido Popular nos meteu de cabeza en este sistema tan maravilloso, agora unha das consecuencias de estarmos nese sistema tan maravilloso é, e creo que a frase que vou dicir é bastante caída, é un novo marrón. E non me refiro precisamente ao quinto contedor marrón, non? É o marrón, outro marrón, que Sogama lle mete aos concellos. Porque, miren, resulta que a principal razón de Sogama, de logo esta é a nosa valoración, non? A valoración do BNG. A principal razón de Sogama para nos introducir este marrón, para nos introducir este marronazo, outra vez, aos concellos, pois non é nin que se separe millor, nin que os biorresiduos pois teñen efectivamente un valor que teñen que ir separados para ecolóxicamente favorecer, bla, bla, bla. Non ten nada que ver con eso. Outra vez volvemos ao principio e o obxectivo fundamental, bueno, hai dous obxectivos fundamentais. Por un lado, os intereses económicos das grandes contratas do sector dos residuos, que aquí se van a llevar literalmente o gato á auga. E o outro obxectivo, con este marronazo, volvo a insistir, é que a Sogama non lle interesa nada conseguir bons resultados na calidade dos biorresiduos xerados e no seu aproveitamento para a produción de compost, sino que, o que lle interesa é obter un produto, ben sexa para utilizar como combustível na planta incineradora de Cerceda ou ben sexa para utilizar como sustrato, porque saberán vostedes que agora a Xunta de Galiza anunciou outra planta, non? Aquí vamos de planta en planta e tiro porque me toca. Unha macroplanta de biometano, tamén en Cerceda, para, é coñecida como a Sogama dos xurros, non? Bueno, pois Sogama o que pretende co marronazo este é, precisamente, beneficiar, de alguna maneira, a utilización dese combustible na macroplanta de combustible que está prevista en Sogama. E para iso, para incentivar ou para favorecer os intereses das empresas privadas, que fai? Dille aos concellos que mandemos os biorresiduos e listo, e xa está. Non. Ainda encima temos que pagar. Fíxense se é marronazo. O sea, vamos a favorecer as empresas privadas, a parte de Naturgy, que Sogama nos di que temos que favorecer tamén a planta esta, a macroplanta de biometano, e aínda por riba, vamos ter que pagar 51,5 euros pola entrega precisamente dos biorresiduos nas plantas de compostaxe, nas plantas de transferencia adaptadas como é a planta de Vilanova. É dicir, esta é outro, en fin, é outra, non sei xa nin como calificalo, non? Estamos neste sistema de Sogama maravilloso que favorece fundamentalmente a Naturgy e a outras empresas privadas e temos que ir todos os concellos de cabeza. Non nos queda outra, porque evidentemente, senón, a alternativa para un concello como o noso, ou incluso, a mellor, un concello un pouco máis grande, sería inviable, non? E xa remato, señor alcalde, as dúas alternativas que existen neste país a Sogama, con todos os seus defectos e as súas virtudes, que son a planta de Lousame, por un lado, e o sistema de Nostián na comarca da Coruña, a Xunta de Galiza o único que fixo ao longo destes anos foi pisarlle a cabeza para que non a puderan levantar. E mentras subvencionou e dou cantidades millonarias que saíron dos nosos petos a Naturgy, resulta que pisoulle a cabeza a estas dúas propostas que poderían ser hoxe alternativas moi viáveis e que están verdadeiramente afogadas porque a Xunta non lle deixa levantar cabeza. Resumo, que non nos queda máis remedio que votar a favor porque un concello como o noso en este momento non ten outra alternativa. Gracias, moitas gracias ao Partido Popular. Moitas grazas. Señor concelleiro, portavoz do PP.
Pois, señor concelleiro, non. Algunha intervención máis? Sí. De nada, solo por curiosidad. Perdón, que no le guste el sistema, que no es algo nuevo y que siempre lo han manifestado, pero bueno, creo que también tienen ustedes la opción y la posibilidad de cambiarlo cuando quieran. Pero como nos da las gracias, yo lo doy las de nada, por educación nada más. Non, iba a dicir algunha intervención. Bueno, non quere intervenir nadie, hasta salvo o BNG, pois interveñan. Nada, solamente para puntualizar que nós non somos como o señor Feijóo, que non foi presidente do goberno porque non quixo. Claro, o señor Feijóo non foi presidente do goberno porque non quixo, porque non lle dou a gana. E por eso está na oposición. No. E nós non podemos cambiarnos de Sogama, señor Durán. Usted sabe, non podemos. É inviable en este momento para nós. E cando quixemos, cando en este Concello non gobernaba o Partido Popular, que gobernaba o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, e fomos impulsores principais precisamente do sistema de Lousame, nese momento chegou o PP ao goberno deste Concello e, por eso dixen antes, e meteunos de cabeza en Sogama. E agora, para un Concello como o noso, é inviable sair. Pero todo se acaba, non todo é eterno, e como o goberno da Xunta do Partido Popular tampouco vai a ser eterno, e é máis, eu creo que está bastante próximo a ter que salir pola porta de atrás da Xunta de Galiza, pois entón virá outro goberno, agardo, que efectivamente empece a poñer orden no tema do tratamento dos residuos no noso país, porque eso sí que é un auténtico caos, e é un caos a propósito para favorecer a Naturgy e a todas as empresas privadas que están alrededor de Sogama, da Xunta de Galiza e do señor Rueda. Máis nada. Grazas. Non sei se non hai máis intervencións. Pois vamos entonces a proceder á votación. Votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade. Pasamos agora ao punto 5, proposta de alcaldía, solicitude de subvención nominativa á Deputación da Coruña para o proxecto de novas aperturas comerciais na Pobra do Caramiñal. Emprendeco Pobra. Ten a palabra a señora concelleira de Comercio. Pois ben, a proposta que se trae é a solicitude á Diputación, a excelentísima Diputación Provincial da Coruña, nunha subvención nominativa para realizar o que é un programa, que é Emprende co Pobra, que é un programa para incentivar e promover as novas aperturas no Concello da Pobra do Caramiñal de novos negocios vinculados ao que é ao sector de comercio, con medidas moi concretas como pode ser asistencia técnica, pago de alugueiros e outras medidas. Quero recordar que esta solicitude sabeu no ano 24, creo que en agosto do 24 foi aprobada por unanimidade no pleno, pero debido a un erro entre o solicitado, non a cantidade solicitada, que era 100.000, donde a Diputación aportaba 80.000 e o Concello 20.000, e a porcentaxe que se manifestaba nesa solicitude non cadraban, e debido a ese erro, pois require traela outra vez a pleno. Decir que nós, ainda que aprobamos en agosto, o servicio técnico a nós nos require en maio do 25 e vemos que é inviable o que neste propio ano pois levar adiante este proxecto. Por eso, volvemos a traera para o que é subsanar ese erro e poder así presentar outra vez a solicitude e levar a cabo este programa no ano 26. Moitas gracias. Señor concelleiro de Vips. Nada, simplemente decir que vou votar a favor. Soe? Igual, vou a votar a favor. Nos Pobra? Exactamente igual, vamos a votar favorablemente. Pepe? Bueno, pois se non hai máis intervencións, procedemos á votación. Votos a favor? Pois queda aprobada por unanimidade.
Pasamos agora ao punto número 6, proposta da Concellería de Igualdade con motivo do 25 de novembro, Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller. Ten a palabra a señora Concelleira de Igualdade. Bos días a todas e a todos. Traemos esta proposta coincidindo co 25N, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. A violencia machista sigue sendo unha das maiores vulneracións dos dereitos humanos. Estamos ante un problema estructural que require de unión das administracións e un compromiso de toda a sociedade. É por iso que nos parece importante traelo aquí ao Pleno e adoptar unha postura clara e firme. E por iso se propoñen os seguintes acordos. Declarar o compromiso expreso do Concello coa loita contra as formas de violencia machista e co desenvolvemento de políticas públicas que favorezan a igualdade real entre mulleres e homes, reclamar ás demais administracións autonómica e estatal que destinen recursos públicos suficientes para promover campañas de sensibilización e concienciación, reforzar os servizos de atención ás vítimas e mellorar os mecanismos de protección ante situacións de extrema vulnerabilidade que moitas mulleres e menores padecen. E facer un chamamento público ao conxunto da sociedade lembrando que todas as persoas debemos ser axentes de cambio. Calquera muller pode ser susceptible de sufrir violencia de xénero en centros educativos, servizos sanitarios, empresas, familias e veciñanza poden ser coñecedores de situacións que non se deben consentir nin silenciar. Grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Nada, simplemente comentar que vou votar a favor comentar que eu penso que estas cousas xa non se deberían nin siquiera traer porque xa non deberían existir, entonces nada, apoio prácticamente os 3 puntos. Se hai que poñer máis medios, pois que se poñan, tanto todas as administracións dentro da capacidade que teñan, pola miña parte, pois nada máis. Xoe? Bueno, pois hoxe debatemos unha proposta da Concellería de Igualdade con motivo do 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, e facémolo unha vez máis porque a violencia machista segue sendo unha das maiores vulneracións dos dereitos humanos no noso país. Cada ano decenas de mulleres son asesinadas e miles sofren agresións físicas, psicolóxicas, sexuais ou económicas polo simple feito de seren mulleres. Máis de 1.200 mulleres foron asesinadas en España desde que existen rexistros. E non falamos só das cifras máis terribles, falamos de milleiros de casos que os servicios públicos atenden a diario, evidenciando que esta lacra segue presente en todos os ámbitos da sociedade, independientemente da idade, da clase social ou do lugar onde vivan. Por iso, dende o ámbito municipal, temos unha responsabilidade clara, fortalecer os mecanismos de protección e acompañamento das vítimas. A nosa adhesión ao sistema Biogen, ao servicio a tempro e as ferramentas de coordinación entre administracións é clave para ofrecer unha resposta eficaz e inmediata. A violencia machista non entende de burocracias. Precisamos actuar con rapidez, con profesionalidade e con recursos suficientes. Eu creo que non podemos ignorar o contexto no que nos atopamos. Mentres traballamos para reforzar estes mecanismos de protección, vemos como determinados discursos políticos, especialmente desde a dereita e a ultradereita, cuestionan, minimizan ou directamente negan a existencia da violencia de xénero. E isto é profundamente perigoso. Porque negar a realidade non vai a facer que desaparezca. Ao contrario, deixa as vítimas máis soas, máis desprotegidas e máis vulnerables. A loita contra a violencia machista non debe ser obxecto de confrontación política. Non debería de ser unha batalla partidista. É un deber democrático. Estamos ante un problema estrutural que require unidade, responsabilidade e compromiso. Como institución pública, este Concello debe manterse firme, non retroceder e enviar unha mensaxe clara. Aquí non se tolera a violencia contra as mulleres e aquí non imos dar nin un paso atrás nos seus dereitos. Por iso, hoxe,
traense estes acordos. Uns acordos claros, reafirmar o compromiso expreso do Concello coa loita contra todas as formas de violencia machista, reclamar máis recursos ás administracións autonómica e estatal e facer un chamamento público a toda a sociedade para que sexamos axentes de cambio e non calemos ante situacións de violencia. O noso obxectivo é compartido e evidente, avanzar cara a unha sociedade libre, segura e igualitaria, onde todas as mulleres poidan vivir sin medo, con dignidade e coa certeza de que os poderes públicos estarán ao seu carón. E por iso, e por todo isto, o noso grupo votará a favor desta proposta, porque falar de violencia de xénero é necesario, porque defendela é unha obriga, e porque cada medida que tomemos pode significar protección, apoio e, en moitos casos, salvacións de vidas. Moitas gracias. Grazas. Ten agora a palabra o BNG. Sí, e eu seguindo o discurso da voceira do PSOE, engadiría que as cifras son espantosas. As cifras son terroríficas e con isto hai que rematar. E se remata con medidas concretas, porque xa o temos comentado aquí no propio pleno, con máis recursos. Eu como concelleira de Servicios Sociais o teño dito cantidad de veces. Hai que facer máis programas a non só de prevención, sino de protección e incluso facilitar a tramitación, que non sea tan complexo, incluso para esas vivendas de acollida. Polo tanto, hai administracións que incluso son máis responsáveis que outras, porque podemos presumir neste Concello, a través non só da Concelleira de Igualdade e da Concellaría de Igualdade, sino do Goberno no seu conxunto, que nós sí que poñemos en riba da mesa propostas concretas. E algo preocupante que tamén dixo a voceira do Partido Socialista, os discursos políticos, os discursos que se están dando na sociedade e que nos levan a que o machismo non se está debilitando, senón que o machismo se está fortalecendo. E iso é peor, e é o que peor pode pasar para reducir todos os casos de violencia, porque hai moitos tipos de violencia de xénero, e vamos incluso a tratar neste Concello programas, e falemos non só de violencia vicaria, falemos de prostitución, de moitos tipos de violencia, donde o centro sempre é a muller. Gracias. Pepe. Bueno, nada, nosotros mostrar, como siempre lo hemos hecho, nuestra respaldo a cualquier iniciativa que vaya encaminada a la eliminación y a la reducción de la violencia contra la mujer y cualquier tipo de violencia, y siempre estaremos apoyando cualquier iniciativa que consiga resolver una lacra social que realmente aún es difícil de ver el final del túnel, pero que esperamos que entre todos podamos alcanzar ese objetivo. Y sí que no nada más. Gracias. Señora concelleira. Nada, simplemente agradecer o compromiso de todos os partidos políticos, polo menos daqui do noso Concello, que esteamos de acordo con condenar a violencia que se exerce contra as mulleres, calquera tipo de violencia machista. E nada, podemos votar. Non sei se hai algunha intervención máis, non? Pois só. Sí, eu quero rematar cunha reflexión que vai máis alá dos datos, vai máis alá das cifras e máis alá das palabras que hoxe escribimos neste documento. Falamos de violencia de xénero, pero ás veces esquecemos que detrás de cada número hai unha vida rota, hai unha muller que deixou de estar, hai unha familia que queda marcada para sempre, hai unha criatura que queda sen nai, hai un silencio que pesa, que doe e que nos debería avergoñar como sociedade. E creo que é necesario facer este remate nesta intervención, porque eu creo que hai que falar moito da violencia machista. E por iso tamén doe, e debería doerlle a quen está hoxe aquí escoitar discursos que relativizan esta realidade, que sementan dúbidas ou que pretenden reducir a violencia machista a un invento ideolóxico. Porque mentras algúns negan o que é evidente, mentras algúns fan política barata ca dor allea, mentras algúns poñen en cuestión dereitos básicos conquistados con sangre, outras mulleres están agora mesmo pechando a porta da súa casa con medo ou recorrendo a un teléfono de axuda porque non saben se van a sobrevivir ao día de hoxe. Negar a violencia machista como está pasando cos discursos que estamos escoitando
non é unha opinión, é unha irresponsabilidade moral, é abandonar ás víctimas, é dicirlles que o que lles pasa non importa, é situar a sociedade nun retroceso perigoso que non nos podemos permitir. E por iso hoxe quero facer un chamamento directo, claro e sen medias tintas. Quen ocupa un cargo público, quen ten un escaño, ten un micrófono, e quen ten un micrófono diante ten unha responsabilidade enorme, unha responsabilidade coas víctimas, unha responsabilidade coa verdade, unha responsabilidade coa democracia. A violencia contra as mulleres non é un debate, é unha emerxencia social. Un país que permite que as súas mulleres vivan con medo é un país enfermo. Un concello que cala é un concello cómplice. E este concello non cala. Quero que quede claro, cada vez que apoiamos políticas de igualdade estamos protexendo vidas. Cada vez que reforzamos recursos estamos evitando agresións. Cada vez que falamos alto estamos rompendo o silencio que alimenta a violencia. Cada vez que alguén negra a violencia de xénero, esa persoa está colocando unha pedra máis no camiño das vítimas. E iso, polo menos hoxe, debería facernos reflexionar a todas e a todos. O que hoxe votamos non é unha moción solamente, é unha postura ética, é decidir de que lado queremos estar, do lado das vítimas ou do lado da negación. Eu teño moi claro onde quero estar. Espero que quen nos escoite tamén. Moitas grazas. Pois, se non hai máis intervencións, procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora ao punto número 7, aprobación definitiva alteración da cualificación xurídica do camiño público número de activo 419. Ten a palabra o señor concelleiro de Urbanismo. Bueno, isto é a aprobación definitiva despois de que se truxera a aprobación inicial deste camiño que está situado, bueno, entre a Ribeirinha e o lugar do Freixo e que, bueno, non se presentaron alegacións e non había veciños que realmente estiveran afectados, era esperable e, polo tanto, pois non hai problema e se produce a súa aprobación definitiva se aproba hoxe aquí, claro, por parte da corporación. Debeu de vir conxuntamente con outro que xa trouxemos en primeira instancia, porque prácticamente se continúan un detrás de outro, pero, bueno, ao final tenemos este hora a súa aprobación definitiva e que, bueno, os veciños reciban esa resposta que agardan. BNG? Nós tamén imos votar a favor. PP? Vamos a proceder á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 8, aprobación inicial a alteración da cualificación xurídica dun camiño sito no lugar de Pallo. Ten a palabra o señor concelleiro de Urbanismo. Bueno, pois temos este punto que xa foi informado nas comisións informativas do pleno anterior e é, neste caso, para a inclusión dun camiño no lugar de Pallo que ten dá acceso ao río e, bueno, hubo unha serie de alegacións presentadas por distintas persoas e o teremos para que se inicie esta aprobación inicial e se hai algunha persoa que necesite presentar algunha documentación adicional, pois se abre o período de alegacións e despois se traerá de novo ao pleno para a aprobación definitiva. Ou non. Vips, algo que decir? Iba a decir para facerte mientras non me Rosana, pero se me ocurreu que esa... Vota a favor. Nada, vou votar a favor. Bueno, hai máis intervencións? Non. Bueno, aquí plantexa unha alternativa ao secretario. Si, eu quería comentar que isto se nos pasou de poñer, pero se poñer en outros acordos, que no caso de que non haxa alegacións, se queredes que se leve automáticamente a definitiva, ou se non queredes aceptar a emenda,
non pasa nada e o traemos igualmente ao pleno. Era por... Eso é, hacemos unha emenda agora, se estades de acordo coa emenda, e introducimos esa cláusula indicando que no caso de non haber alegacións, e no caso de que se aprobe tamén este acordo, pois que se poderá elevar a definitivo, como facemos coas ordenanzas e facemos con outros acordos. Por simplicidade administrativa, o íamos poñer e estou vendo que non o pusemos. Pois eu estou de acordo. Non sei, Manolo. Se todos estades de acordo... No caso que haya alegacións... Claro, xa hai que... Vale, pois nada, pois procedemos así. Sí, se les notifica explícitamente a los titulares catastrales de los laterales, o de los colindantes. Bueno, pois procedemos entonces á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 9, dación de conta da liquidación do orzamento de 2024, dase conta. O punto número 10, dación de conta do informe resumo das resolucións adoptadas contrarias aos reparos efectuados no ano 2024, dase conta igualmente. O punto 11 da orde do día é dación de contas do informe de fiscalización dos pagos a xustificar e anticipos de Caixa Fixa no ano 2024. Dase conta igualmente. Pasamos agora ao punto número 12 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do PP relativa á suspensión da taxa obrigatoria de lisos imposta pola Lei 7/2022. Ten a... Sí. Queríamos retirarla para modificar unhas cosas. Queredes retirar esta moción? Bueno, pois procedemos a retirala. Non, hai que votar isto, non? O sea, sin necesidade de votala, non? En outras ocasiones se votou, yo. Se queda, vale. Bueno, non sei, yo. É túa, non? Sí, é de vos. Podedes retirala porque vos... Vale. Pero en otras ocasiones, pero yo creo que en otras ocasiones se votó. Aún así, pero bueno, oye, non pasa nada. Isto é polo problema que temos sempre, da confusión entre proposición, vale. E todo iso, pero realmente é unha proposta vosa que debedes introducir no panorama político e que vos verdadeiramente neste caso No, es lo lógico. Si lo lógico es eso, pero es que antes en otras ocasiones hizo lo contrario. Bueno, yo por eso pregunto. Porque yo creo que depende de la naturaleza jurídica como lo tomemos. Es una proposición de acuerdo que se lleva a pleno, o sea, y se dictamina previamente, pues lo entendéis así, pero bueno, yo entiendo que en este caso, si estáis además todos de acuerdo. Sí. Vale, pues queda entonces, queda retirada entón esta moción. E pasamos ao punto número 13, que é moción do Grupo Municipal do PP relativa ás melloras necesarias no módulo cuberto, nas pistas de atletismo e na instalación deportiva de Cadereche. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, después la pregunta que hicimos, creo que fue el último pleno, donde se nos manifestó que la obra del módulo de atletismo cubierto del Estadio del Alta estaba recepcionada, pues hemos echado una visual realmente de ver un poco cómo estaba lo que se puede desde el exterior. Y sí que nos sorprende distintas cosas. Una es que una infraestructura de este nivel pues no carezca de siquiera un mínimo de seguridad e higiene para las personas que lo usan. No hay ni un solo baño, ya ni siquiera un vestuario. Creo que ni siquiera, por lo que hemos visto, un grifo para poder hacer cualquier situación básica de higiene. Y asimismo vemos que los distintos accesos al recinto no cumplen la normativa de seguridad, sino que las puertas abren hacia el interior cuando realmente debían abrir hacia el exterior y no debían tener ningún obstáculo que impidiera la salida ordenada de las personas en caso de necesidad. El suelo del exterior está a un nivel más alto que el del interior, lo que provoca que haya humedades, incluso pozas dentro de la instalación. La iluminación, que ya nos dijeron que, oye, se iba a arreglar, y el tema del pintado, que ya está realizado, al menos es lo que hemos visto, pero sí que también parece que en algunas zonas la pista no está lo suficientemente, no está con el nivel adecuado que debiera, sino que incluso tiene
tiene cuevas, a la vista está de las pozas y los charcos que genera en su interior. Asimismo, hemos mirado que realmente las pistas de atletismo tienen un nivel de deterioro muy elevado, donde carecen bueno, hay roturas en la pista y en el firme de las mismas. La señalización pues no es todo lo buena que debiera ser. Incluso hay el perímetro interior de la pista que estaba delimitado con una estructura, creo que blanca, aluminio, no sé si es aluminio o es hierro, de lo que es, carece en muchos tramos de acero inoxidable, ¿no? Desconozco de qué es, carece muchos tramos de la misma. Y en Cadreche, pues oiga, eso, cuando llueve realmente se producen charcas que impiden el acceso adecuado a la instalación tanto de los padres como de los alumnos, y que el perímetro de la canalización que recorre el perímetro de la pista está normalmente colapsada de objetos que permiten una adecuada evacuación del agua y con el consiguiente deterioro del césped. Por eso lo que se pide es que se redacten y se ejecuten en la mayor brevedad posible todos los informes técnicos necesarios para que las instalaciones cumplan los requisitos y que realmente sigan estando operativas para el fin que se han realizado. Moitas gracias. Señor concelleiro de Vips. Ben, bueno, moitas gracias, señor Durán, pola súa preocupación polas instalacións. Vexo que foi a visitalas. Vamos por partes. O módulo de atletismo. O módulo de atletismo, claro, foi unha obra que deu pois bastantes problemas. É verdad que se recepcionou en abril. Eu, cando cheguei, era unha obra que estaba empezada, pero non finalizada. Entonces, bueno, o primeiro que fixen foi, lógicamente, falalo co secretario que estaba nese momento, que era Guillermo. Eu optaba por a rescisión do contrato por incumplimento. Que pasa? Despois a empresa veu cun abogado e alegaba que a eles se lle habían dado tarde a acta de replanteo, polo tanto non pude empezar antes, e co tempo que quedaba para executala non iba a ser capaz. Entonces, tras unha, digamos, reunión en alcaldía, un pouco acalorada, pois Guillermo, que nese momento o secretario que nos recomendou, pois foi intentar chegar a un acordo, sempre que o contratista se comprometera a acabar nun plazo X. Así se chegou. Entonces, unha vez finalizada, o contratista tuvo que volver porque hubo un problema cando se botou o chan, que lógicamente ele asumeu todo o custe porque tiña desniveles o chan interior, tuveron que volver a chamar a empresa e volver a botalo. Tiña problemas no sellado das ventanas e algún problema no tellado. Despois, unha vez fixo todas estas obras, bueno, máis ou menos se comprobou que o que era a súa parte estaba máis ou menos lista. Durante a obra tamén se foi atendendo algunha petición do club. Claro, o club sempre foi, ou a mí me transmitiron, moi crítico co proxecto, pero o proxecto xa estaba licitado e, polo tanto, eu non podo cambiar un proxecto de arriba a baixo unha vez está licitado. Si se puderon facer melloras, por exemplo, se modificou dentro do proxecto donde tiñan o foso de salto, que preferían nun lado e non noutro. Entonces, bueno, as cousas que se puderon ir atendendo, si se foron atendendo. Entonces, unha vez recepcionado e feitas estas obras, eu levo conxuntamente con Ana, a miña técnico de deportes, desde agosto a setembro, traballando conxuntamente co club, pois para poñer o módulo que é en funcionamento, polo menos aquelas partes necesarias para que se poda usar. De feito, está agora pintando, está previsto que chegue tamén o que é as proteccións para o que son as columnas. O da iluminación tamén estáse mirando, estáse traballando conxuntamente co club. O dos baños, estas cousas non ten, é dicir, pero porque xa non viña no proxecto original. Sí que hai un cacho de esplanada que nun futuro pois entendo que tendrá que valer para esa labor, pero eso xa é outro proxecto. Pero, bueno, a idea é que poda estar en funcionamento pois o antes posibles, bueno, pois que as carencias que xa tuvo desde o inicio, pero, bueno, é o que hai, é o que toca resolvelas. De feito, unha das partidas que se trouxe a pleno neste suplemento que trouxemos o mes pasado, que ustedes votaron en contra, era precisamente pois para dotar a este módulo de atletismo de ciertas cousas que o club nos pedía. É que, por eso, lle digo, que fago? Lle digo que non uso remanente porque ao mellor incumplo a regla. Claro, ustedes pois me ven aquí
aquí a media, que ustedes non o están facendo, claro. É que son algo cachondos ustedes a hora de traernos aquí ciertas cousas. Eso respecto ao módulo. E respecto ás pistas de atletismo, lóxicamente teñen 36 anos ou 35, lóxicamente claro que están vellas, están deterioradas. Respecto da homologación, nós pedimoslle outra vez a homologación porque lle caducaba en outubro, a Federación nos di que están cambiando a normativa, que polo tanto por ahora siguen homologadas hasta que teñan claro como se vai facer as novas homologacións para pistas que teñen certos anos. Isto nos lo comunicaron vía correo electrónico en comunicación con eles. De todas formas, eu respecto das pistas de atletismo, me reunín 2 veces con Roberto, responsable de Deportes da Xunta, na provincia da Coruña. Unha fun eu hasta ali, hasta a súa oficina en Coruña, outra veu el aquí, e 2 veces con Lete, presenteilles un anteproyecto que se vai a 1 millón de euros, pero que se podía, eu lle propoño facelo en 2 fases, que unha é o que é únicamente o cambio das pistas actuais, son medio millón de euros, simplemente cambiar o que é as pistas, e a outra parte sería outro medio millón, para un total de 1 millón, que sería ampliar as pistas con 6 carriles, vale? Que xa unha obra que xa ten demolición de muros e ten outras historias. Interés por axudarnos pouco ou ningún, bueno, o que nos din nos dan información que nós xa conocemos, lógicamente, porque para iso estamos aquí, que son que hai certas líneas de subvencións que salen anualmente, que, bueno, que vayamos aí, como se non fóramos xa, pero bueno. Insisto, isto sin axuda de outras administracións vai ser moi complicado. Lógicamente non lle vou pedir á Diputación, porque a Diputación nos está axudando cada 2x3, pero bueno, se tanto lle preocupan a ustedes as pistas de atletismo, bueno, pois faga usted unha chamada, ou, bueno, se me está vendo o seu sucesor, pois que a ver se fai unha chamada e nos axuda con isto. Despois, respecto da instalación de Cadreche, respecto da instalación de Cadreche, mire, ahora mismo invirtíronse 21.000 euros recientemente para acabar que era unha demanda enorme dos clubs que usaban, que era acabar de asfaltar o cacho de aparcamento que quedaba, porque no seu momento quedou un cacho sin asfaltar, e botouse zorra compactada precisamente para intentar que o acceso hasta polo menos os vestuarios non encharque tanto. Respecto do mantemento do céspede, o céspede se lle fai anualmente dous cepillados anualmente, e agora teñen que volver a vir en diciembre, sempre limpan pois as canalizacións cando veñan a facer os cepillados. De todas formas, si que teño previsión de en breves poder reunirme, neste caso, co diputado con Antonio, diputado de Deportes na Diputación, para xa ir planteando, porque este campo é verdad que non ten aínda, digamos, non agotou a súa vida útil, pero é verdad que ten moitísimo uso e, bueno, polo tanto vai indo. Entonces, para ir xa planteando, pois, a ver a través de que línea de axuda, que non sea o mellor o pos, vale, poder plantear pois o cambio de céspede. Ainda así, en Cadreche, ainda me faltan algunhas cousas por facer, que as irei facendo o ano que ven, como é, por exemplo, dentro adaptar como uns armarios que xa me pediron os clubs, que lle sirva tamén pois para agardar cousas, e que ademais aí tamén se pode agardar as da limpieza para poder habilitar un vestuario máis, que é o que se está usando ahora como cuarto de limpieza. Pero bueno, me refiero, o de encharcar, é que encharcar xa leva encharcado desde que se fixo o campo. Entonces, claro, aquí nadie se preocupou deso, eu polo menos botolle zorra. Que conste que cando chove moito, incluso na carretera que non hai que é asfalto, encharca. É dicir, cando chove moito é imposible que non encharque. E, bueno, despois, insisto, aquí na instalación de Cadreche, pois desde que se fixo, o mantemento fai no o Concello, lóxicamente, nas medidas da súa posibilidad, porque, insisto, é unha pista super utilizada, que ten un mantemento anual bastante costoso, xunto cada alta, e, bueno, o que si votamos en falta, así como a Diputación axuda, pois, bueno, ao mellor que a Xunta, pois, puder axudar un pouco máis, porque en Cadreche non meteron un patacón desde que existe, perdón pola expresión, non meteron un patacón desde que existe esta instalación. Entonces, é o que lle podo contestar respecto ao que usted me pon aquí. Claro, respecto a redactar un proxecto técnico, a mí non me fa falta redactar un proxecto técnico, eu xa teño un anteproxecto para as pistas, a instalación de Cadreche sei as deficiencias que ten, porque eu vou moi a menudo a velas, camiña técnico como é Ana, e o módulo de atletismo, pois estamos traballando en él, unha vez este acabado estas pequenas cousas que lle comentei, vamos ver como queda, se se pode xa ir utilizando para que o disfruten pois todos os veciños. Lóxicamente, lle agradezo a preocupación, que vai a usted de vez en cando visitar as instalacións, pero, bueno, voulle votar en contra, porque eu xa estou traballando en todo isto, entonces, pois, non lle vou redactar nada, porque non é necesario. Moitas grazas. Soe. Bueno, é moi curioso, a verdad é que é moi curioso que nos veñan a pedir que arranxemos algo que cando queremos arranxar vostedes votan en contra de que se poda arranxar. Entonces, a verdad, me resulta
bastante curioso. É verdad que as cuestións un pouco que recolle o Partido Popular nesta exposición de motivos están aí, explicouno moi ben o concelleiro de Deportes, pero tamén lle explicou que, bueno, pois que nós que as coñecemos e tamén nos preocupan. A diferencia, quizá, entre nós e vos é que nós estamos facendo as cousas, igual van máis lentas do que evidentemente aos usuarios lle gustaría, pero non solamente estamos para unha foto. A verdade, estou bastante cansada e enfadada, porque o Partido Popular sempre quere vir a quedar ben aquí con todo o mundo. Pero aquí ao final, a quen se lle chora, a quen se lle pide e donde se demostra quen está ao lado da xente, dos veciños e das veciñas, neste caso, ao lado dos clubs deportivos, é a Diputación da Coruña. E é que nos cansa, porque vamos continuamente á Xunta, temos reunións, e todo sí, é verdad, son boas palabras, só faltaría, claro, teñen que ter boas palabras, pero non teñen feitos, e que non nos dan un peso á xente da Pobra do Caramiñal, a Xunta de Galicia, que está gobernada por o Partido Popular, 0 euros en deporte, 0 euros en servicios, 0 euros en obras, 0 euros, e esa é a realidade. Entonces, claro, a quen lle temos que estar chorando? A Diputación, pero que a Diputación da Coruña non pode asumir, é imposible, non pode asumir todas as áreas. Deportes, a competencia é da Xunta. Entonces, que se mollen, jová, que se mollen dunha vez, que non salgan nunha foto como saliron co Club de Remo, que tanto lle iba a axudar, e que lle axudou, que lle están generando unha deuda mes a mes. Que demonios lle axudou? Aquí a Diputación veu, se mollou e lle dou pasta. Pois a Xunta que faga o mismo, jová. E iso hai que decir claro aos clubes e aos veciños, que o Partido Popular que está gobernando na Xunta de Galicia, que aquí non nos axuda nada. E esta é unha competencia da Xunta. E vostedes, que é o voso grupo e que vos deberían de importar os clubs, tiñades que ser os primeiros e non ir sacar unha foto para salir no periódico. Ir a buscar cartos, ir a buscar o proxecto que se faga e preocuparvos de que se faga. Tiña que estar por encima das vosas siglas, porque son a vosa xente e a quen pretendedes representar, e non o facedes, o sea, que non nos veñan a decir aquí como temos que facer as cousas, porque o sabemos bastante ben, e temos unha realidade igual bastante diferente á vosa, co cal facede algo positivo pola xente do mundo do deporte que necesita esta axuda e estas melloras. E somos coñecedores e dentro das posibilidades do Concello, que como sabedes son bastante escuetas, pois facemos o que podemos. Pero claro, aí a Xunta de Galicia, teño que repetilo, é quen nos tiña que axudar e inxectar aí unha cantidad económica para poñer as instalacións a andar como se merece a xente do mundo do deporte. Vai a remate. Benega. Eu vou empezar como quería finalizar, non? Porque teño claro que o meu compañeiro concelleiro de Deportes, eu penso que xa respondeu claramente e de maneira concreta, e a miña compañeira voceira do PSOE con moito ímpetu e alto, non? Pero hai que insistir sobre eso. Eu creo que non teñen que axudar, a Xunta ten que gobernar. E acabades de falar de dúas administracións que como se relacionan con gobernos municipais. A Diputación dunha maneira obxectiva no reparto de recursos e a Xunta de Galiza, de que maneira? De que maneira? Obxectiva ou partidista? Entón agora, e esos son feitos, porque a Xunta de Galiza en investimento nas instalacións deportivas do Concello da Pobra do Caramiñal, 0. Entón, polo tanto, que a este goberno nos preocupan como se encontran as instalacións deportivas? Por suposto, como non podía ser de outra maneira e que o ven demostrando. E que o ven demostrando con investimento, con recursos propios. A incoherencia do Partido Popular, como ben decía o concelleiro de Deporte. Por un lado, como gastamos o remanente, que hai que solucionar as cousas, pero que estamos xestionando mal. Polo tanto, hai que invertir. Son investimentos fortes, que moitas veces non pode facer unha sola administración como pode ser o que é o Concello. Polo tanto, os números e as cifras están aí. A Xunta non lle hai que pedir axuda, lle hai que pedir que goberne, e que goberne de maneira obxectiva, non de maneira partidista.
Grazas. Nos Pobra? Ben, cando empezamos co proxecto do módulo coberto de atletismo, era humilde. Efectivamente, se solicitou axuda á Xunta e, bueno, a min a verdade que a resposta foi, non sei como calificala, non foron malas maneiras, pero foi como decirme, me estás pedindo, que locura me pides. Sí, non recordo o nome, porque foi unha rapaza que estuvo antes do actual, que era unha lanzadora de xabalina, precisamente, creo que era. Estivo moi pouco tempo. Bueno, era unha persoa que puxeron aí un pouco de florero, sinto decirlo así, porque era unha deportista recoñecida e que non tiña moita capacidade de decisión, ou polo menos a min foi o que me demostrou. Un módulo coberto que fai un concello con os seus medios propios, bueno, cos medios da Diputación e con medios propios, e que, polo tanto, non se pode ser moi ambicioso, sin contar coa axuda da Xunta. Pero non só eso. A continuación, aos pouco tempo, tivemos que ver como a idea a tomaba tamén o Concello Veciño de Ribeira para facer o módulo coberto de atletismo. Vimos como licitaron dúas veces quedou a licitación deserta. Vimos como a Xunta viña e dicía non hai problema, vos damos todos os cartos que fagan falta, e 2 millóns de euros se levaron para o módulo coberto de atletismo, que para maior insulto ao noso Concello resulta que era porque Ana Peleteiro pois é de Ribeira, cando todos sabemos que Ana Peleteiro se formou no noso campo da alta e onde hai máis formación de atletas de alto nivel, pois, bueno, hai bastantes na Pobra. Insultos e faltas de respeto continuamente á cidadanía. Para min eso é ilegal. Para min eso é directamente ilegal. Debería ser perseguido por os fiscales dos que tanto se fala hoxe en día. Debería de ser perseguido ese tipo de actuacións completamente partidistas da Xunta de Galicia. Por eso non leva vestiarios. Evidentemente que nos gustaría que levara vestiarios e que levara moitísimas cousas mellores. O que si leva é a previsión de que sexa así. É un módulo feito con formigón prefabricado que se poden retirar e volver a reutilizar e entón se pode ampliar, como decía o concelleiro, hacia o que hoxe en día é o aparcadeiro. Nos vamos a apoiar, por suposto, o voto do Concello de Deportes e así vamos facer, porque, bueno, vemos que se están solucionando todos os problemas e, bueno, quedará moito por facer para seguir mellorando no campo da alta, que quedan moitísimas cousas por facer, pero a verdade é que, bueno, vir con esta moción cando que non achegaron absolutamente en nada, nin no campo de Cadreche, nin polideportivos para cambiar a cuberta, en nada. Eu recordo de decir, pero, bueno, mira, ainda que sexa unha pequena cantidade, 40.000 euros, e xa vindes aquí e vos invito a inauguración que faga falta. Nin eso, nin 40.000 euros para unha obra de 300.000, nin 5.000 para unha de 200.000, da igual. Ningún tipo de axuda. Bueno, e despois ainda temos que escoitar que non somos vos xestores, non sabemos ir á Xunta, non sabe despedir, todo eso. Bueno, a forma que teñen de entender a política desde o Partido Popular. Que eu non digo que outros partidos podan favorecer máis un, pero que o seu unha cousa levada ao extremo. E así intentan afogar gobernos que non son da súa cor e intentar que non vayan adiante. Despois, claro, temos que si temos PEF e non sei que máis. Se tivermos as axudas que teñen os concellos gobernados por PP, Dios mío, querido, non sei como estaríamos, nadaríamos na abundancia. Bueno, en todo caso, é lamentable que sexa así e nada, nos vamos a apoiar a decisión do Concelleiro de Deportes. Grazas. Ten a palabra o señor concelleiro do PP. Bueno, nosotros traemos una moción con deficiencias que tienen instalaciones que han construido ustedes, que se aprobaron el módulo de atletismo en el 2017, con un proyecto, un boceto que habíamos presentado nosotros, donde había unos vestuarios y había incluso un gimnasio, creo recordar. Después la ejecución, cuando se aprobó el POS, fue el proyecto que seguí yo. Pero, mire, la realidad es que es curioso que hagamos una instalación deportiva sin vestuarios. La realidad, yo el día de la semana que estuve allí viendo este tema, cuando, bueno, las 2 veces que estuve, hasta me llamó la atención, incluso bueno, no quiero decir calificativo, que es curioso que la gente, los chavales que practican atletismo tengan que estar cambiándose en la grada. Yo entiendo que todos los recursos son escasos, todo es muy complicado, todo es tal, entiendo las dificultades o sobre todo y cuando recibes un proyecto de una instalación realmente hecha, pero sí que lo que no entiendo es cómo el firme de una instalación que cuesta un dineral se pone como un nivel inferior al suelo de todo su entorno. ¿Cómo es que tiene charcos antes de inaugurarse? ¿Cómo es que no está nivelado? ¿Cómo es que las puertas no cumplen el mínimo de seguridad que a cualquier local que quiera abrir en este municipio se le exige?
¿Cómo es que no cumplimos lo mínimo que es, oye, tener un cuarto de baño y un vestuario, aunque sea de 5 metros cuadrados? ¿Ustedes creen que es normal que hagamos una instalación y que la gente tenga que ir a disponer de un baño para una necesidad perentoria a 350 metros o 400, lloviendo? ¿Ustedes creen que eso es normal? Si todo está muy bien. Si todo está muy bien, pero la realidad es que, oiga, todo podemos decir que la ayuda, la falta de ayuda, pero cuando ustedes gestionen y hacen es su responsabilidad. Ustedes a ningún local comercial le permiten abrir si hay un obstáculo en la puerta. Las puertas que han instalado ustedes, alguien las ha instalado, no cumplen normativa. Y yo he preguntado el otro día si se recepcionó la obra. Entiendo que alguien ha incumplido. Tengo claro que no es el concejal, tengo claro que no es el alcalde, por eso están los técnicos. Pero alguien ha incumplido. ¿Cómo se recepciona una obra que mete agua por el suelo de una pista que ha costado un dinero? Es lo que digo. Y no estoy buscando culpables, sino que lo que propongo son soluciones. Entiendo que hay que hacer un proyecto y hay que acabarlo. Y habrá que buscar el dinero y habrá que gestionar lo que ustedes quieran gestionar. Pero lo que no se puede es hacer una instalación con carencias antes de abrir la puerta. Es que eso, oiga, cae de cajón. A mí me parece muy bien que vengan dos veces al año a peinar y a vaciar las canaletas. Pues a lo mejor hay que hacerlo con más frecuencia. Oiga, a mí es que la esplanada siga llena de agua, pues oye, es que a lo mejor nadie pensó en que hay que poner tuberías para evacuar el agua. Y son actuaciones que hechas en su momento tienen un coste más que aceptable y asumible. Pero que, oiga, lo que tenemos es instalaciones que ustedes mismos están ejecutando con todas las dificultades del mundo, con todo lo que ustedes quieran después de 8 años y que tienen carencias antes de abrir la puerta. Y que no tienen lo mínimo que tienen que tener. Y no estamos, vuelvo a decirles, oiga, estamos diciéndole algo que es obvio, ¿eh? Solo tienen que ir ustedes allí y verlo, ¿eh? Vayan ustedes allí y verlo. Y oiga, y el agua se elimina. Alguien tiene que haber cometido un error cuando el suelo de la pista está por debajo del nivel de todo su entorno. Alguien tiene que haber cometido un error cuando no hay una canaleta a recoger aguas a todo su entorno. Alguien tiene que haber cometido un error al haber colocado unas puertas que no cumplen normativa. Oiga, no sé, pero si todo está bien, oye, todo es culpa del Partido Popular, pues oiga, nada. Si las cosas es que, oiga, ustedes tienen buena voluntad, pero no son capaces de gestionar nada, pues oiga, mire, todas las infraestructuras de este municipio, la inmensa mayoría se hicieron como se hicieron, con muchas dificultades, con todas las administraciones y toda la historia, y con administraciones en contra y con mucha historia. Pero bueno, oiga, ustedes siempre buscan las historias y siempre la disculpa y siempre siguen ustedes con la dinámica de la culpa es de los demás. La realidad es la que es, pero bueno, aunque se lo digo muchas veces, no quieren verlo, pues oiga, ustedes recogen las deficiencias, nosotros no buscamos culpables, lo que queremos son soluciones y que entendemos que hay que hacer un proyecto para adecuarlo. Y después, oiga, pues tendrán que recurrir ustedes al POS, ayudas, a subvenciones directas o lo que quieran. Pero oiga, no tienen que decir la culpa, es que parece que ustedes gestionan, hacen y deshacen a su forma de entender y criterio y la culpa después es de los demás. Pues oiga, miren, hay cosas que realmente, todo el mundo quisiéramos que funcionaran de otra manera, pero la realidad es que quienes gobiernan son ustedes y los responsables de que las actuaciones que hacen ustedes cumplan el mínimo es suya. Y la responsabilidad de buscar los recursos es suya. La responsabilidad de resolver los problemas de los vecinos es suya. Ay, no, es de la oposición luego, ¿no? No, es que esto es curioso, oye. Si al final, si la culpa, oye, si ustedes gobiernan, pero claro, la culpa es nuestra. Pues nada. Y cuando venimos a proponerle cosas que realmente son necesarias, pues oye, nos dicen que sí, pero votan en contra. Bueno, pues oiga, allá ustedes. La única realidad es que tenemos una instalación que carece de muchas cosas y que, oye, mismo las pistas de atletismo probablemente no sabemos si serán homologadas o no, si seguirán. Es una instalación que es señera y esperamos que realmente siga funcionando operativamente como lo ha hecho hasta ahora y que supondrá sacrificio y esfuerzo y trabajo por parte de todos, sin duda. Pero el primero de ustedes que para su gobierno, ¿no? Moitas grazas. Señor Concelleiro de Deportes. Sí, bueno, nada, vamos por partes. Bueno, en primeiro lugar, os fondos claro que importan en función do que un ten, pois pode facer, é dicir, isto é unha realidade. Entonces, cantos menos fondos, pois como decía Lois, pois máis humilde ten que ser a construción ou que ti proxectas nun proxecto. De respecto da responsabilidade, efectivamente, eu cando cheguei aquí tuve que asumir a responsabilidade de se o módulo se facía tal cual estaba proxectado, licitado ou non. É dicir, decidín que sí que se fixera co proxecto que había, ca licitación que había, porque non quería volver atrás
máis que nada por non darlles a ustedes, porque a ustedes lle encantaría que o módulo non se houbera feito, porque a súa xefa de prensa daquela, ou autodenominada xefa de prensa, a señora Martínez, en agosto, que a min aínda non me había dado tempo a quentar a silla no despacho, xa estaba poñendo que a ver por que non se construía o módulo, non tuvera eu aínda nin tempo nin a mirar o proxecto. Entonces, bueno, claro que ustedes lle hubiera encantado que o módulo non se hubiera feito, que o módulo non estuvera. Que o módulo ten deficiencias, é que non lle estou negando, non lle estou botando a usted tampouco culpa, señor, estou explicando as deficiencias que ten, que de feito, fíxese, usted non debeu mirar ben cando foi, porque mira, canalización perimetral tena, soterrada. Se usted vai pola parte de diante, ten a canalización soterrada. A canalización, o problema que ten, que é verdad, que é un problema que ten, que xa se mandou limpar, é que cando, como está soterrada, cando non está limpa, sí que pode filtrar algo para dentro, pero sí que ten canalización, entonces non sei onde se quita usted non a debeu ver, usted foi ali, mirou por fora e dixo, bueno, a ver, que nos inventamos aquí ou que lle criticamos. Entonces, bueno, ten esa capacidade, é dicir, xa eu teño dito moitas veces, enchufes, claro que ten enchufes dentro, é que usted non foi adentro, por iso lle digo que é super curioso. Debe usted ter unha capacidade usted para ver a través das paredes, curiosa, debe ser porque debe ser prefabricado, como dixo o meu compañeiro, sabe? Temos esa capacidade. Respecto de que non está nivelado, efectivamente non está nivelado, polo lado do aparcamento non ten ningún problema de filtración, polo outro sí que tuvo algún, pero bueno, vaise poñer unha acera exterior pois para solucionalo, que xa se falou cun constructor. É dicir, todo isto é falado co club, é dicir, eu sempre falo co club, ou eu se non o fago directamente, fai no Ana, e sempre se intenta arreglar as deficiencias que poden ter as instalacións. Que é un módulo sencillo que non conta con vestuario, perfecto, eso yo compro tranquilamente, pero como dixo Lois, habrá que facer despois outro proxecto, como unha segunda fase, se queremos chamar desa maneira, pois onde está a parte do aparcamento poder botarlla. Pero bueno, eu sinto decepcionarlles, pero o módulo pois se fixo ao final, aínda que ustedes non quixeran. É que ustedes o que estaban pretendendo é que pasara como pasou no pabellón o problema que hubo co contratista, de haber follón, irnos a un contencioso administrativo, ustedes ter, pois para dicirnos, oye, que aquí non facemos nada, que bueno, que este concelleiro que viña aquí confiar para cambiar, que ustedes, home, se me queren copiar o lema, eu presto sin problema, porque mira que usaron os primeiros meses para darme cera con eso, para dicir que era un inútil. Pero mire, sintolle decepcionar, levo moitos anos traballando na administración, sei perfectamente como funciona, sei no xestionar, posiblemente mellor que calquera de ustedes, que lles falta esa experiencia. Respecto ás pistas de atletismo, eu propoñolle unha cousa, señor Durán. Mira, usted ahora que está de retirada, pero váyase cun xesto bonito cos seus veciños. É dicir, fale usted con Diego Calvo, que eu xa lle pedín varias reunións, e non hai maneira, sempre me manda con LED. É dicir, fale usted con Diego Calvo, consígame unha reunión con él, dígalle que non vai haber pinchos, eso sí, a ver se nos comprometemos a que polo menos co Concello, non comigo, non comigo, que comigo non se vai a comprometer, pero a ver se se compromete polo menos a través dunha axuda vía convenio o do cambio das pistas, se tanto lle preocupa, porque insisto, é un proxecto moi grande e o Concello solo non o pode afrontar, incluso o Concello sí podría afrontar unha parte, cuidado, que eso sí yo teño dito a Lete, sí que lle teño dito que, bueno, que o Concello chegado o momento sí podría tal, pero digo, eu ofrezolle eso, é dicir, vayamos, non teño problema ningún, e que nos reciba, porque xa lle digo, non teño maneira de que ese home sea capaz de recibir, sempre me manda ou con Roberto ou con Lete, pero bueno, entendo que é el quen toma as decisións. E despois, respecto da instalación de Cadreche... Vaya rematando, señor Concello. Acabo, alcalde. E respecto da instalación de Cadreche, o máis acuciante que a mí me pedían eran estas dúas atencións que yo comentei. O céspede faise o cepillado en función dunha empresa que tamén fai o mantemento do céspede alta, que ademais o céspede alta anualmente é un coste bastante grande. Tamén, de paso que veño, fan o mantemento do céspede artificial, e a noso que nos transmite a empresa que en principio con 2 cepillados anuales, pois que o campo que está suficientemente mantido. Insisto, a nosa o que nos transmite, eu fagolle caso pois o que a empresa me di. De todas formas, o mantemento cepillado non se pode facer sempre, necesita que haya bo tempo, que este relativamente seco. Eu vou seguir traballando en mellorar as instalacións, é a miña labor como concelleiro de deportes, escoitar tamén aos clubs, que por certo, voulle dicir unha cousa. Sabe que cantos clubs de aquí, da Pobra, piden subvención á Xunta de Galicia? Das que hai de deportes? Moi poucos. E sabe por qué? Non porque non podan pedila, sabe por qué? Porque é tan engrosado a carga burocrática que lle piden, que xa directamente pasan de pedila.
para que lle den 700 euros. Entonces, bueno, eu sei bastante como está a realidade dos clubs, veño dun club, e polo tanto, eu no que poda, este goberno no que poda, vamos a seguir axudándose e mellorando as instalacións. Pero eu non necesito que usted me veña aquí a decir o que necesitan as instalacións ou non, porque son consciente en todo momento do que fai falta ou non. Grazas, señora concelleira do PSOE. A verdade é que agora, bueno, é aburrido, A verdade é que é bastante aburrido, Sí, Encarna, moi aburrido. Hasta os lo voy a decir en castellano. Es que no sabemos gestionar. Bueno, yo hablo lo que me da la gana. Bueno, está, eso, en primer lugar. Está o PSOE no seu turno de... Me apetece deciroslo en castellano. Es que no sabemos gestionar, es que somos lo peor, es que somos ineficaces. Joder, ya está bien. Ya está bien. Pero si queredes realmente facer algo polo pobo, facédeo. Porque é verdad que gestionamos nós, é verdad que gobernamos nós, moito a que lle pese, gobernamos nós, pero a competencia que ten a Xunta de Galicia en deporte é moi grande, E estamos falando de proxectos que aquí se tiña que ver, que gobernaban para a xente, e é o que non fan, e é o que non saben facer. E mira, cando Eloi dixo que o Diego Calvo non o recibe, que ti lle dixestes que el estaría encantado de que o recibise, claro que sí. É que é o que tiña que facer. É unha vergonza que usted utilice eso, É unha vergonza, porque é o que tiña que facer, que é, non me interrumpa, que usted non tuvo a palabra, pero sí que o dixo, e é o que tiña que facer Diego Calvo. É o que tiña que facer Diego Calvo, de recibir a un concelleiro de deportes da Pobra do Caramiñal e decirlle que sí o que non lle dá o que lle quere dar. Pero claro, a nós non nos recibe, nós vamos aos directores xerales, os que realmente non teñen a decisión final. Vale, e aí é onde se ve, e día a día aquí nos pós e nas obras que se fai desde o Concello, é onde se ve que a administración está ao lado dos concellos. Vale, porque a Diputación sí que se molla, e se molla igual nos do PP que nos do PSOE que nos do Bloque, E o Partido Popular, e hai o que decir moi claro, e isto non vai para vós, vai para a xente que nos está vendo, e vai para os clubs. Hai que decir moi claro que a Xunta de Galicia invirte 0 euros na Pobra do Caramiñal. E non poden pretender que o Concello, a administración máis pequena, teña que afrontar proxectos enormes que lle correspondería á Xunta de Galicia. Ti, Manolo, empezastes a decir no turno despois de falar despois de nós, a nosotros nos dá igual. Vos, claro, vos dá igual, vos traedes unha moción na cal queredes quedar ben, na cal nos queredes enseñar o que xa coñecemos. Señora porque concelleira, vaya rematando. Non sabemos perfectamente as deficiencias. Mira, Encarna, xa estou cansada de que fales por detrás. O sea, que me vou a tomar un minuto máis porque me estuvo interrompindo durante toda a miña intervención. Pues cállate. A ver, cállate. Por favor. Vale ya. Nosotros estamos en nuestro turno y hacemos los discursos que queramos. Bueno, señora concelleira... O alcalde xa está aí pendiente do reloj, non se preocupen, Encarna, non se poña vostede nerviosa, porque vos están dicindo as cousas que non vos gusta escoitar. A ver. No, porque están dicindo as cousas que non vos gusta escoitar. Bueno, vale. Eu digo vos, se queredes estar, mira, se queredes axudar aos veciños, vamos a axudalos. Vamos a axudalos, é o seu partido e tamén poden gobernar un pouco para todos. E vamos. Sí, claro. A ver. Vale, xa. A verdade é que estou sendo permisivo, pero non solo con ela, fun permisivo con todos, entonces non quero que efectivamente pasou o seu turno, pero aí tamén se pasou moitas veces o seu turno, e se non ides á grabación que está grabado e comprobades que efectivamente é así, pero bueno. Señor alcalde, eu quero contestar. No, pois agora non contestas. A seguinte, o BNG, a palabra, cando se refireu a min directamente. Porque agora lle corresponde ao BNG. O BNG ten a palabra. Non imos intervir. Nos Pobra? Bueno, mire, o módulo cuberto non existía, evidentemente, fai uns anos. Os rapaces e rapazas que iban a practicar atletismo tiñan os seus vestiarios onde se cambiaban e despois salían ao exterior
e practicaban o atletismo. Agora, o que cambiou é que cando salen ao exterior poden ir a un módulo cuberto onde poden adestrar sin mollarse e sin os efectos adversos. Non teñen vestiario? Teñen vestiario. Non o teñen na mesma instalación, pero teñen vestiario. Que nós querríamos ter vestiario ali? Querríamos ter vestiario ali. Que querríamos que nos dera unha miseria xunta para poder ter ese vestiario? Querríamos. Non foi posible. E estaba repasando aquí as cifras e que tremendo, 1.200.000 euros para Ribeira. Empezou o proxecto con 800.000 e subiu a 2.300.000. É alucinante. E para aquí ningunha miseria, ningunha esmola para que podamos mellorar as nosas instalacións. Entonces, ese non ten ningún problema. Cando podamos, faremos. Que se cambian ali? Bueno, pois supoño que será máis cómodo porque se non se duchan ou non queren facelo, que se cambien as gradas, pero teñen o vestiario donde poden facelo, por suposto, non é unha situación terceirmundista ni moitísimo menos. En canto aos problemas na recepción, eu a verdade que aí xa non podo entrar. Non sei se os hai, se non os hai, eso eu aí totalmente delego no concelleiro responsable e que creo que os está explicando satisfactoriamente. Problemas que pudera haber no proxecto? Pois pudo haber problemas no proxecto e non estar ben recollido. Desde logo non é competencia nosa, porque eu non teño nin eu, nin Eloi, nin o actual alcalde temos que controlar de todo e moito menos pois de como se fai un módulo coberto de atletismo. Pero sí quero lembrar unha cousa, este proxecto presentouse ao POS da Diputación. O equipo redactor tratou en diversas ocasións de falar co Club de Atletismo e recoller calquera suxestión que fora susceptible de mellorar o proxecto e non foi posible. O tempo para redactar un proxecto non é infinito e tiñamos, aparte, é certo que tamén tiñamos un compromiso co Partido Popular. Eso o recoñezo sin ningún problema. O acordo de apoiarnos no POS si levamos proxectos como o do módulo cuberto. E o levamos e tuvo que ir con ese proxecto que podía ser mellorable. Bueno, pois ahora se recollerán as súas suxestións e no que sexa posible se mellorará. Cambiar, por exemplo, o que é o material da pista, eso xa non se pode. Eso xa está feito, non vamos a cambiar agora unha pista recén feita. Por lo tanto, un proxecto que, como dixo, bueno, pois o concelleiro, para mí foi unha auténtica pesadela. Estaba mirando ahora, quería mirar no WhatsApp as conversas que tiven coa empresa e cambiei de móvil e xa non as teño, pero recordo a cantidad de veces que me dixo que iniciaban obra o día seguinte e nunca daban iniciado e despois ainda por riba resulta que din que porque non estaba a ata de replanteo feita e non sei que máis. Bueno, aí así te atopas con empresas que son máis ou menos serias, pero a licitación obliga a que quen lle corresponda pois teñen que facer obra e neste caso, pois, bueno, a decisión do concelleiro foi seguir adiante. Eu a verdade que recordo que a finales do mandato pasado estamos pensando en rescindir e non seguir adiante, pero bueno, foi adiante, está aí feita a obra, teñen ese servicio que tanto demandaron durante tantos anos de poder adestrar cando hai mal tempo, cando hai chuvia, cando hai vento que lles molesta e poder polo menos non adestrar nas mesmas condicións que faz fora, pero sí en condicións decentes para poder mellorar a súa práctica e os seus resultados, ao fin e ao cabo, non? Entonces, bueno, pois son unha serie de cuestións que ten razón en algunhas cousas, pero noutras pois tampouco son tanto problema. Os vestiarios, para min, é algo mellorar no futuro, pero que hoxe en día poden cambiarse perfectamente nos que xa teñen e nos que xa habían usando antes de que existira o módulo. E a verdade é que criticar ao Concello por ese motivo pois non me parece xusto, porque saben que é un esforzo económico considerable o que facemos e sen axuda de ninguna outra administración máis que a Diputación dentro do plan de obras e servicios. Bueno, pecha o turno de intervención so PP. Bueno, yo breve porque quiero cederle algo de tiempo a mi compañera. La competencia es suya, la competencia de ejecución, de adjudicación, de seguimiento, de control y de fiscalización de la obra es suya, no es de nadie más. Yo estoy ahí criticando cosas de que ustedes han hecho en la obra que se podían haber hecho mejor. Es decir, alguien ha instalado unas puertas que no cumplen normativa, no hay cuartos de baño, el vestuario no existe, la pista está bajo el suelo y encharca. Yo no tengo rayos X ni una visión de estas tal. Yo solo miré por el cristal porque no puedo acceder adentro. Es más, fíjese que lo más sencillo y a lo que tengo derecho, que es pedirle copia del expediente para ver cosas, ni ustedes me la han dado. Entonces, oiga, yo hago lo que puedo con los medios que tengo y con las trabas que ustedes me ponen. No, bueno, oiga, entonces, ¿por qué no me dan acceso al expediente? Yo, oiga, que es claro que tengo derecho a toda la historia y pido información de todos los sectores y ninguno me lo da. No, si no es culpa de nadie. No, pues oiga, a mí nadie me lo ha dado. A ver si me entiendes.
Sí, no, dentro de 2 años, oye, cuando no esté, como usted dice, no, lógicamente, ya, las cosas son como son, pero bueno, pero eso, ustedes son responsables de lo que hacen, es decir, con sus limitaciones y sus condiciones, pero son responsables, Si ustedes deciden hacer un módulo cubierto sin vestuario, es responsabilidad suya. Si han tardado 8 años en hacerlo, pues oye, como todos sabemos, aunque ustedes lo niegan constantemente, aunque a veces lo reconocen de forma, a lo mejor no querida, pues los costes se han disparado y lo que antes se pensaba hacer hubo que recortar por 20 sitios. No lo sé, pero oiga, la realidad es que es una instalación que se presupuestó hace 8 años y que se ejecutó y aún está recepcionada y está más recepcionada. Y es lo que hacemos, Si no es un tema de criticarlos, de decir, sino que, oye, y es más, ustedes siempre ponen en nuestras palabras o en nuestra boca cosas que no hacen, que desearíamos que no se hubiera hecho. El módulo fue, perdone, déjeme, el módulo fue una iniciativa nuestra. Fue en una ocasión que tuvimos la oportunidad de incluir obras en el POS, porque las circunstancias eran las que eran, y incluimos esa y un par de ellas más. No más. Si nosotros no hubiéramos querido que se hicieran, ni lo hubiéramos propuesto. Es que, oiga, después lo que les hemos criticado es por la tardanza, por la ejecución, por los errores y por los fallos, que es normal, porque están ahí para verlos. Y eso es responsabilidad de alguien, de ustedes por supervisar las inversiones y el dinero público, por haber permitido redactar un proyecto donde no hay ni aseos, ni baños, ni enchufes. Oiga, si los hay, yo no los he visto, pero oiga, no sé, yo le digo lo que he visto desde fuera. Y es más, hasta las pistas están desniveladas, oiga, tiene charcos dentro. Si tienen canalización de agua será estupendo, pero no funciona. Algo no funciona cuando una instalación que está en una operación recepcionada tiene charcos. Pero bueno, oiga, ustedes mismos. Si quieren arreglarlo, lo arreglen, y si no, hacen como todo, no. Dicen que sí, pero votan en contra. Es su responsabilidad, pero la culpa de quien hace las cosas y quien decide las historias es suya, no de la oposición. Y ahora le cedo Gracias, Manolo. Yo simplemente quisiera aclarar, y voy a hablar en castellano, ya que la señora portavoz del PSOE así parece que nos entendemos mejor, aínda que podo decir que entendo perfectamente o galego, que na miña familia todos son galegos parlantes, pero seguramente, mire, yo no pretendía hacer ningún comentario que fuera en contra de cualquier proyecto o actuación que se pueda hacer para mejorar cualquier servicio de nuestros vecinos. No pretendía decir, cuando dije ya te gustaría, que no lo recibiese Diego Calvo. Todo lo contrario, y si está en mi mano, también puedo proceder a ayudar a que lo reciba. Lo que yo sí que quiero decir aquí, y que estoy hasta las narices, y perdónenme la expresión, es que pleno tras pleno, el señor portavoz de VIPS hace referencia a situaciones del Partido Popular que no vienen a cuento en este pleno. Hace referencia a posible sustitución de nuestro portavoz, que él no tiene nada que decir, y a lo que me refería, sinceramente, cuando digo ojalá te reciba, es que ya le gustaría al señor portavoz de VIPS poder ser, a lo mejor, candidato del Partido Popular. Ese tren ya le pasó, le queda ya muy lejos, pero él vendría corriendo, se lo aseguro yo. Señora concelleira, vamos, si vos precede, vamos a proceder entonces á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pois queda rechazada a moción por 7 votos en contra e 6 a favor. Pasamos agora á parte 2 da orde do día, que é control de órganos de goberno. O único punto é rogos e preguntas. Creo que o PP acaba de meter hoxe pola mañán entrounos unha pregunta, non? Si o que? Bueno, eu recibí na hoxe pola mañán. Sí. Bueno, pois, podedes formulala se queredes, ou se queredes a leo eu. Una incidencia en cercias con acceso de vehículos de seguridad y ambulancias a una serie de viviendas, que tuvisteis una reunión allí presencialmente con ellos, y lo que queríamos saber es si realmente se va a hacer alguna actuación al respecto para permitir el acceso de esos vehículos que en caso de necesidad y sobre todo de urgencia es lo mínimo que debemos hacer, y si es así, ¿cuándo tenéis pensado hacerlo?
que a concelleira de Obras... Pois sí, como ben dis, ali estuvemos con unha parte dos veciños que nos solicitaron de ir ver pois a situación. Eu, bueno, deixar claro que non colle por ali a ambulancia grande, pero sí que colle unha ambulancia e moitos coches de emerxencia. Os máis grandes, evidentemente, sí que é verdade que non collen. Pois, bueno, nós tamén, como estuvemos con esa parte dos veciños que nos citaron ali para ver o problema que existe, tamén estuvemos ca outra parte, e tamén ca outra parte dos veciños que lle afecta a posible solución a ese percance que existe aí, e tamén estuvemos pois cos técnicos municipales, co arquitecto, o alcalde, estuvemos mirando, e agora o arquitecto pois está valorando, porque hai que retirar unha pedra que sostén un galpón, e hai que ver técnicamente como pode ser posible. Entón, non lle podo dar un prazo de cando se vai a facer, estamos mirando eso, estamos esperando os informes técnicos e logo, pois, cando poidamos facelo, pois xa tamén lle informamos. Moitas gracias. Pois, dase entonces... Perdón, yo tengo otra pregunta, Yo tengo otra pregunta. Vale. Quería saber, el motivo por el que se retiró en el pasado pleno el tema de la propuesta de la comunidad energética. Si queredes contestar ahora, non sei se o Concello... Finalmente presentaron, varios membros do goberno querían que hubiera un estudio previo, ainda que fora mínimo, o presentaron agora, e vamos a ter unha reunión a semana que ven para, xa o daremos a coñecer, para ter unhas cifras un pouco máis claras do que se pode, o foro que se pode conseguir e todo eso. De feito, teño unha reunión mañán ás 9:30 da mañán con a empresa contratada pola Asociación de Empresarios para facer toda a xestión administrativa e todo eso que se chama Senda Green, creo que é. E, queremos clarificar un pouco mellor e coñecer exactamente, porque tamén as propostas que fan non son as cubertas que falamos inicialmente, faltan algunhas, e, queremos aí perfilar un pouco mellor esa cuestión. E esperamos poder traerlo pronto. A pregunta está formulada e a resposta está dada. Se non hai máis preguntas, pois damos por rematada a sesión.